espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. Caixa negra da Nostromo. Permiso. Entón, ti imagínate, Mocha, ti imagínate que andas por aí polo mundo adiante e queres entrar pois na finca pois dunha persoa. Que é o primeiro que faz cando chegas ali á súa finca e queres entrar? Que faz? Pois eu primeiro toco o timbre. Non, ti o primeiro que faz é pedir permiso. Correcto, non? pedir permiso. Entón ti chegas ali á finca desa persoa e dis pódese, non? Pódese. Claro, esa deixo que faz. E en inglés como se... Se non está a berras máis, porque normalmente están detrás da casa. ¡Hai alguén! Xa, pero ti se pódese, en inglés é can hai. Correcto, se primeiro tes que Non? mirar hai can, correcto. Mira. Hai can. Benvidos, benvidas a Caixa Negra da Nostromo. Hoxe temos un capítulo especial sobre a traducción e a dobraxe do cinema galego. Acompáñanos Josiño. E canda min, pois temos, como sempre, a Paco Cortez. Que tal, tocayo? Un honor estar aquí unha noite máis, unha tarde máis, unha maña máis. E a Fer Liñares. Pero eu quero dicir que para min é unha honra estar sendo presentado por Miguel Gila agora mesmo. Os que non estades vendo o vídeo, hai que dicir que está a falar por un teléfono hoxe, pero non por un móvil, por un teléfono dos vellos, dos de que che dan ganas de botarlle monediña. Hai A conexión na internet no rural vai como vai, entón ainda temos este tipo de tragallos. Ainda te sigues en Entón, Moviline, ainda estás ti, non? Entón, íbamos decir, temos con nós a un profesional, como nos gusta ter moitas veces, membro da Agapeti, que é a Asociación Galega do... De profesionais da tradución e da interpretación. A sigla pior feita da historia. Sí, no, estaba buscando a P, sí que era. De profesional. Profesional. Porque isto non fai calquera, Parece que... Bueno, xa falaremos disto, pero parece que o tema de... Acabas de decir que parece que sí, por como fan, pero non fai calquera. Parece que sí, que con ter un A2 de inglés podes traducir calquer cosa, pero non. Entón... Con dicionario Vox. Antes de que José me mate, será mellor que fale da súa profesión. Pois nada, en primeiro lugar agradecervos o convite de estar aquí neste podcast galardoado. Faise moi... impón bastante estar aquí. E nada, eu, como comentades, son traductor audiovisual e dedícome a traducir audiovisual, como ben se indica a palabra. Moi brevemente vou dizer que non son actor de dobraxe, porque é o típico de cando falas coa xente e dices, pois eu traduzo pelis, e din, pois en que peli eres o actor? Non. Nos, as traductoras, o que facemos basicamente envíanos o guión original, no idioma que for, e pasámoslo, no meu caso, a galego. E nada, isto é unha cadea do proceso de dobraxe na que empeza con nós, pasa a axustadora, que axusta en boca o noso guión, porque, claro, traducir do inglés é un idioma moito máis curto e moito máis rápido e que din as cousas moito con menos palabras que nós, pois hai que axustalas en boca. E despois vai a directora de dobraxe, despois a directora de dobraxe organiza unha sesión para dobrar a película. E nada, como vedes, este é o meu estudio, que tamén é o meu cuarto, e sen máis, gustame moitas películas, por iso traballo disto, supongo. Pois moitas gracias por vir, José. Eu, de todo o que dixeches, quero comentar varias cousas, pero a primeira, quero falar do tema que nos di un podcast galardoado,
referíndose, claro, a este podcast que xa recibimos, non, do concurso de asociación de Radiofene, a Asociación Galega de Radios Municipais, pero agora queremos ser bicampeóns. Estamos aí optando a segundo galardón. Esos que nos sigan redes sociales xa veron que presentamos a concurso o programa Comago. Víctor, non sei se sabes, pero está saindo nun podcast ahora mismo. Bueno, Vou poñer a meu irmão para que se moi bueno. vos, hola vos. Esperamos Ahora. que faga a súa maxia. Ese era meu irmão, que decidiu aparecer polo podcast. Pregúntale que che vou dicir? se mola ver pelis na galega. Que che vou dicir antes de que nos metamos en vereda? José, teño oído a palabra localización tamén acompañando ao tema da traducción. Pódenos explicar que é iso? Vale, pois, por exemplo, no audiovisual igual non se utiliza tanto, sí que se utiliza máis, por exemplo, na traducción de videoxogos, na traducción de software. A única diferenza entre traducir e localizar, na teoría, é que traducir é pasar dun texto nunha lingua orixe a un texto nunha lingua partida, e localizar é pasar as referencias culturais da cultura de chegada. É dicer, os mandos da teño aquí os mandos da Xbox, por exemplo, teñen unhas letras. Se ti estiveses que traducir a un mando de Sony ou un mando da Switch, non te valería con pasar estas 4 letras na guía de editorial. Terías que cambiarlle os botóns. Entón, basicamente, atender as adaptacións culturais que están fora do que o propio texto en sí. Non sei se expliquei mellor. Sí, gustou o meu exemplo dos mandos, voucho copiar. É moi fácil de ver. Sí, bueno, supoño que esta noite falaremos sobre ese tema, pero sí, a min o tema das localizacións, no caso concreto da dobraxe galega, creo que dá para falar bastante, non? De que escolla, que incluso que modelo de lingua e que modelo de país se utiliza cando se fan referencias e cando se adaptan frases feitas, xiros lingüísticos, expresións, etc., ao cine en galego. Sí, eu, sobre todo, o que quero que quede claro é que hai moitas eleicións que non son culpa da traductora. Isto como pasa como cualquier profesión. Nos debémonos a persoa ou empresa clienta e cada cliente ten unha guía de estilo. Por tanto, eu podo ter unhas escollas personalmente lingüísticas, por exemplo, son reintegracionista, mas eu traballo para a TVG. Entón, a TVG ten unha guía estilística moi concreta que a min non me deixa nun bo sentido, mas teste que adaptar. Entón, nada, é como cualquier traballo. O teu cliente ten unha guía de estilo, pois, en vez de poñer ble, a terminación bel, hai clientes que che deixen, hai clientes que non. Basicamente, adaptarte a quen che paga, basicamente. Claro. Dixeches antes algo moi importante, unha cousa interesante, que é o tema da adaptación do que é o texto ao movimento da boca, non? Eu creo que máis que menos ten posto unha peli, sobre todo agora que as plataformas, non? Pos unha peli igual nun idioma, pos os subtítulos do mesmo idioma, a excepción do idioma original, claro, e non concordan, non? Moitas veces dis, sempre imagino que o motivo ha de ser ese, non? Que os subtítulos, a questão das lexendas, é un caso concreto, van pola súa parte, porque ti ao final, coa boca, as actrices de dobraxe e as orixinais, coa boca, ti podes meter moitísimo máis texto, porque co oído é moito máis fácil de entender e é máis rápido de entender. A questón é que, cando ti les texto, o cerebro humano non funciona tan rápido. Entón, o que ten que quedar claro é que as lexendas non ten nada que ver coa dobraxe ou coa actuación original. Simplemente, tens que adaptar nun cuadriño de 36 caracteres, pois igual unha conversa de 3 segundos. Entón, por iso, como ti comentas, moita xente di, joder, é que a lexenda non ten absolutamente nada que ver co que dixo a persoa original. Mas faise para que entre. O único que tens que facer é que se entenda un pouco por onde estaba indo, pero hai
actrices ou hai películas que ten un ritmo moi frenético e metelas en lexenda é imposible. Porque iso, tens que adaptar Aquí influi o ritmo e todo. o ritmo da película no que tú estás metendo en texto. Claro, é por iso que ler texto é moito máis complicado para o noso cerebro que escuitalo. Entón, por iso, é como unha versión simplificada de todo o que están dicendo, en resumido. Aquí unha das... resolve unha dúbida, o sea, que tamén eu compartía con Fer, porque eu non sei se vos pasou algunha vez, Mítico, pois que estás na casa vendo unha serie ou que sexa, eu, por exemplo, aí atrás estaba facendo un revisionado, ou un primeiro visionado, porque hai moitos capítulos que ainda non vira das tempadas máis novas, dos Simpson. Estaba facendo en castelán porque estou afeito ao dobraxe, gustame máis a dobraxe española dos Simpson, entón, vamos, puña directamente dobrada. Pero moitas veces, por cuestións de que eu son un insomne penitente e a miña parella deitase antes, pois a veces dicía, bueno, vou non poñer en castelán, pero vou poñer subtítulos para poder velo baixiño e se non entendo algo, pois leo. E sí que me teño fixado e dicir, ostra, pero aínda que o sentido da frase é a mesma, digamos que non é literal a coincidencia entre o que pon no subtítulo e o que está dicindo o personaxe. E tamén algo que pode influir, que é o peor dos casos, e por desgraza, nas grandes produzóns disto que está todo firmado, tens que firmar un NDA, que son os contratos de confidencialidade, e non se pode dicer absolutamente nada do que estás facendo. Hoxe en día, sobre todo coas plataformas digitais grandes e coa inmediatez de todo, a persoa que está facendo a lexenda e a persoa que está traducindo o guión para dobrar nunca falan entre elas. Entón, claro, poden entender dúas cousas completamente diferentes, que é algo que hai que evitar. Pasará en Xogo de Iso Tronos. pode ser o caso. Pasará en Xogo de Tronos, non sei se vos acordades de Sicansíos. Home, que... Esa é unha polémica pola que pasei completamente inadvertido, o sea, no seu momento non fui consciente porque sí que Xogo de Tronos nunca a vin dobrada. Entón entereime de que eso sucedera como fai 2 semanas en Instagram. En serio? As peores dobraxes do castelán ou as maiores meturas de pata. Sí, pasou o mesmo co rollo de Aguanta el portón. Eso sí que me di conta, o sea, vino no momento, pero non é algo que me afectara moito porque tampouco estaba vendo en castelán, entonces non me chamou. A questão é que, por exemplo, en Hall de Dor, se ti avisas a traductora no primeiro capítulo que esta personaxe, o seu nome, no capítulo 1000 millóns vai ter unha referencia brutal tal, que eu creo que nin o autor o sabía, pódese prever. Se non o prevés, é imposible. O sea, é imposible prever esas cousas, mas hoxe en día que os nomes propios que non teñen contexto ou connotación non se traducen. O sea, mantense original. Pasaríalle a todo o mundo ese erro. É imposible de prever. E no castelán aínda intentaron facelo como que en di rimar en asonante, pero hai idiomas nos que pasaron olímpicamente e puxeron aí, mira, paso... É que eu non me quero ver nesa vereda, Dios mío, se me toca a min, mátome. Se me toca algo así tan imposible, é que é imposible traducir. Hai cousas que polo contexto é intraducible, entón aí tens que inventar, basicamente. Xa te vexo dicindo, mira, grandísimo momento... moi pouca xente e algúns conoceredesme. Aquí non hai maneira. Non puide. Non hai maneira de tirar para diante. O actor de dobraxe, no momento no que foi a gravar o episodio, non? Ou a ensaialo, dixo, a ver agora, porque supoño que no guión poñería algo así como aguanta el portón, jodor, e o tipo dicindo, Dios, e eu agora como paso dunha a outra? Non está pagado, bueno, non está suficientemente pagado. Empeza a engolar aí, jojo. Unha das cousas que temos aquí a preguntarche é a ameaza de cara á profesión do tema da inteligencia artificial, bueno, a mal chamada inteligencia artificial, de como iso afecta tanto, bueno, neste caso sería a traducción, pero tamén a diseño gráfico, a tal, e a pésima adaptación dunha película levada a outro idioma. A ver, onde está a miña cámara? Porque isto sí que é importante. O que quero dicer, as traductoras non estamos en contra da tecnoloxía de inteligencia artificial. Non quero caer no argumento ludista de vamos en contra do futuro e o que for. O que estamos en contra é da precariedade e da precarización dos nosos traballos e da sustitución do traballo humano que trae iso. O sea, estamos en contra do mal uso da IA. A IA levase utilizando na nosa profesión como en 1000 profesións como
parte de axuda, pues, desde que existe, desde hai 2 décadas. Aquí hai xente que me pode corrixir e que pode falar moito mellor que da IA, mas o que é a nosa visión é que a IA estáse utilizando para sustituir o meu traballo, e crear un novo traballo que se chama poseditar. Poseditar significa, vale, paso este guión por DeepL, Google Translate, ChatGPT ou o que for, e despois contrato un traductor polo un cuarto do prezo que lle pagaría pola traducción e tenme que corrixir esta barbaridade. Que pasa? Vale, para unha frase curta ou para o que 4 chorradas pode che valer o ChatGPT. Para un guión con referencias culturais, dobles sentidos, xogos de palabras, vamos, é completamente imposible para esta localización. Entón, as persoas que poseditan teñen case que facelo de cero, corrixir absolutamente todo, e iso priva de algo moi importante que é da creatividade, porque ti tes que estar con ese traballo de corrixir e non tes un momento para ter unha traducción creativa. Entón, iso, non estamos en contra da tecnoloxía, por suposto, igual a nivel ético eu sí que podo ter as miñas dúbidas coa inteligencia artificial, mas o que sí que estamos en contra absolutamente, e desde Agapet facemos un traballo de difusión diso e de concienciación do mal uso da inteligencia artificial. E xa vimos os casos, xa non só falo da traducción, pero agora mesmo non me acordo a serie coreana que se dobrara con voces de IA, vamos, e foi evidentemente foi Ostras, eso pasou. Sí. Horrendo, pero pasou en outros ámbitos de traballo, pasou a nivel judicial que usaron a IA para buscar referencias para dar un dictame e a IA se inventou casos e inhabilitaron un xuiz en Estados Unidos por usar a IA. A vos xa vos está pasando no Instagram que vos aparecen reels random dobrados con inteligencia artificial o idioma no que teñades a interface? A min pasoume con Orgullo Galego. Ostras, con Orgullo Galego pásame a min tamén, porque por algún motivo detecta que está en castelán, pero a mí fai moita gracia que aparecen vídeos de Pedro Sánchez falando en brasileiro, e eu de verdad que cada vez que o vexo digo, joder, pois este tipo en brasileiro aí ten moito máis convincente que en castelán, tío. Eu creo que eu faríame neofalante se fora el, vamos. Pois, tío, eu isto unha cousa que non soporto que está ata certo punto vencellado é o tema do lexendado automático por IA, porque parece que mola, diste que guai que tes aí para xente sorda estas cousas, pero é unha puta merda, tío. A metade das veces moitas veces non pilla as negacións e dis non estou de acordo e non che pongo non. Joder, a xente que non pode escoitar tense que facer un lío, tío, con iso que... Sí, e ao final xa na parte teórica a inteligencia artificial non pode traducir directamente audiovisual, outros ámbitos tamén, porque para traducir audiovisual tes que prestar atención ao guión, prestar atención á imaxe e ao son. O ChatGPT só presta atención ao texto, por tanto estas dúas partes que son igual de importantes que as outras, non as está vendo, por tanto, xa non podemos falar de traducción audiovisual na teoría. Pero bueno, claro, ahora a inteligencia artificial ten moito marketing e intentan la meter por todos os lados. Están la metendo hasta na administración pública como algo que vamos a ter que usar, o sea, que imagínate. Eu supoño que, o sea, parte do peso ou dos motivos non que se dan para a introducción de inteligencia artificial é que eu imagino que no vosso sector cada día debedes de ter menos tempo. Refírome, antes podías esperar varios meses por unha serie, agora é como ese rollo co streaming de consumo inmediato, de como é posible que a nova tempada non este aínda subida se xa saiu onte en Estados Unidos, etcétera, que ten que ser un puto cuelgue, supoño. Sí, ao final eu, polas miñas compañeiras máis veteranas, sempre me din que o sector audiovisual sempre tivo esta cousa da inmediatez, mas evidentemente, como ti comentas, co ritmo de traballo das plataformas digitais e que teñen que sair a vez, é dicir, se saen en inglés os Anéis de Poder, se saen en inglés ten que sair a vez en galego e ten que estar todo feito en galego. Entón, iso suma, por suposto, un traballo que non, como cualquier traballo, que se fai a correr, faise peor. E máis neste que tes, que igual, a min pasa moitas veces,
que, joder, un xogo de palabras non me sae, estou na ducha, todo tal, e de repente saime na ducha. Claro, pero necesitas ese tempo para repousar a traducción, macerala, tal, e saiche. E con esta inmediatez das plataformas digitais cada vez é máis difícil, claro. Bueno, creo que é o momento de pasarmos a falar das diferentes plataformas de difusión, que non é o mismo que plataformas de consumo, onde podemos ver que contido audiovisual hai en galego. Non? Non sei se coñecedes vos o caso de Pipocas, por exemplo, Sí, que é unha web. pero antes de ir con iso, gustaríame volver a recalcar para a xente que nos está vendo que o do teléfono non é un prop, é un micro de verdade que leva hoxe aquí o Paco Cela. Que me está doendo a espalda como cando falabas, como cando de adolescente chamabas a casa da moza, en plan, bueno... Non son horas de chamar, O min dixeron unha vez eso, o pai da rapaza. Pero é que igual a 1 da mañá dentro dunha cabina telefónica diante da casa dela, pois era un pouco feo, non? Sí, imagínate, eu con 13 anos chamando borracho a ex ás 2 da mañá, digo, joder, sei que empezan pronto agora, rapaces. Non te tiras pedriñas á ventana. Bueno, Blossom, pero mal. Non sei se coñecedes, existen 3 páxinas web que, cedellando nelas, vemos as diferentes versións de películas que hai en galego e na plataforma que están, que son Pipocas, dobraxes.gal e Wiki da Dobraxe. Non sei se José nos quere dar así un apuntamento máis profundo sobre o tema. Sí, eu creo que ligando con isto, para poñelas en contexto, estas 3 grandísimas obras do pobo galego necesarias existen porque no audiovisual galego e concretamente no audiovisual galego dobrado hai unha falla brutal, bueno, hai varias fallas brutais. E unha das grandes fallas brutais é a difusión, é a promoción. Como sabedes, hai unha lei do audiovisual que se aprobou no Parlamento Español grazas, non grazas a quen goberna no Parlamento Español, sino a Bildu, Esquerra e o BNG, que obriga as plataformas digitais que teñen base no Estado español a ter unha porcentaxe mínima, quero dicir ben, porcentaxe mínima é un 2,5% do seu catálogo, repito, un 2,5% do seu catálogo en galego, euskera e catalán. E ademais aí Flisolé invertindo en películas en galego. E el Loreac. Son todas as que teñen unha base no Estado español teñen que telas por lei. E ademais que unha das cousas, creo que ademais máis importantes, é que obriga a estas plataformas a facer unha promoción dos conteúdos, porque de que me vale, eu penso que un pouco que nos pasa a todas, de que me vale ter un blockbuster, que non o temos, un blockbuster en galego cando sai en Netflix, se ninguén sabe que está en galego. Nesta lei, desde Agapetio, que varias das nosas luitas, primeiro que se cumpla a porcentaxe do catálogo, que nin Radio Televisión Española ou RTV Play o cumpre. De feito, RTV Play das grandes é a que menos porcentaxe ten, chega un 0,9% en idiomas galego, euskera e catalán. Con trampa, porque... Con trampa, por suposto. Porque a RTV Play, por exemplo, ten a Esmorga ou ten moitas películas que xa son produción en galego. Entón, Clan TV debería estar o 100% do catálogo en todos os idiomas. Vamos, España dame caña, como dicía o Leo. E tu perro dame guerra. E ademais, disto que non se fala moito, que sí que me quería parar, por iso ligaba co que empezastes. A promoción é vital, porque iso. Saliu John Wick 4 en galego en Prime Video. Quen o sabe? Ninguén o sabe. O problema das plataformas, que é algo que levamos intentando luitar moito co Asociación Galega de Traductoras, é que teñan, se xa non é que teña xeolocalización, porque as aplicacións utilizan a xeolocalización para cousas que son terríveis, mas neste caso
se a aplicación ábreche en Redondela, como estou eu agora, en Lugo, en Ourense, e detecta que hai contidos en galego, deberíanche sair no inicio da aplicación, pois que xa tes predeterminada en galego. O problema é que é horrendo, porque se tú pos para ver en galego, despois, cando vas a abrir algo que non está en galego, sale en inglés. Entón, Claro. tens que andar traballando na plataforma todo o rato. E esa é outra cousa que o máis fácil sería é que na plataforma houbera unha opción para marcar idiomas predeterminados, ou idiomas preferidos ou o que for, e sempre se saltasen. Non pasa. Por tanto, sin estas dúas cousas é imposible competir coa publicidade nas redes sociais da serie que sai en español ou a serie que sai en inglés. Entón, estas tres obras que falastes que con moitísimo honor están traballando, Pipocas da Mesa, a dobraxe.gal, a que acaba de abrir a página web do compañeiro Xio Couto, e Wiki Dobraxe, que bueno, unha estaxe máis que de promoción, eu creo que un pouco máis de hemeroteca. Bueno, pois é xente organizada, a militancia lingüística, basicamente, que se organiza para dar promoción a as cousas que saen galego para que algunha persoa as poida ver, porque iso, que consumamos as cousas en galego hoxe en día nas plataformas, por desgracia, de militancia lingüística, porque non hai outra maneira que poidas ver que John Wick 4 estea en galego. Ademais que, bueno, para min é importante e ten un traballo de visualización e facía o Agapeti en Twitter, non sei, bueno, se agora sigue Twitter activo, pero cando saía, por exemplo, unha peli en galego, John Wick, facía a ficha de quen traducía e cando se estreaba en que plataforma saía. Entón eu íbame enterando das novidades gracias a iso, que non deixa de ser un post, pero bueno, tamén é un pouco o que facemos desde Obradoiro Digital Galego cos bots que nos avisan de tal creador de contido acaba de publicar podcast. E a maneira de esquivar un pouco pues, ese continuo facelo no idioma hexemónico. Eu direi que... Sí. Eu non coñecía a Pipocas, descubrino preparando este podcast, acabo de entrar, moi guapa a web, pero sí que é verdad que a peli que te ten en portada titúlase Tratamos demasiado ben as mulleres. Se cada non é o mellor título para ter en portada, porque segundo abres aí dale, a mesa pola normalización lingüística, tratamos demasiado ben as mulleres. Pois claro, teno como un art feito, non? Aí como encabezado da páxina. Me fixo gracia. E o noso traballo que facemos co Agapeti é toda a difusión das nosas socias traductoras cando publican un libro, cando publican un videoxogo ou o que for, unha peli, unha serie. Sí que temos esta campaña de difusión, mas claro, é unha rede social dunha asociación galega. É militancia lingüística que chega o que chega. A serie, como comentades, a página web da Pipocas é como máis visible, o máis ben feito, o máis profesional, mas claro, na mesa están a 1 millón de cousas. Entón, bueno, a actualización desta rede é máis lenta, non é tan instantánea, e claro, evidentemente, se estás a 1 millón de cousas non podes atender a todo o problema. Pero bueno, Pipocas.gal é brutal. Bueno, entón creo que nos podemos meter xa en vereda e falar de cousas que fixeche ti como traductor. Material que temos a man, ben sexa en plataformas, ben sexa na galega.gal, e creo que o máis recente é unha cousa que a min de neno dábame pavor, dábame medo, dábame moita grima, que son os bonecos de plastilina de Wallace e Gromit. Sí, a verdade é que é extraño que me caíse neste ano bueno, eu traducí a finais do ano pasado, estreouse este ano, que me caíse as primeiras curtas de Wallace e Gromit, porque iso xa teñen máis de 30 anos, mas bon, eu sí que de pequeno tiña esa, que son un pouco, as caras un pouco creepy de ver, mas fun un amante toda a vida do stop motion e concretamente da plastilina destes, e bueno, foi como se me caera un regalo. A primeira curta é curioso porque Los Media redobrouse, xa tiña unha dobraxe original, mas TVG, que vos vou explicar, perdeuse esta primeira dobraxe e redobrámola
e por sorte Antón Rubal volve ser Wallace, porque esa era a miña dúbida de, joder, vamos a redobrar unha cousa que xa se fixo, que don Antón Rubal, unha das figuras, unha das voces máis importantes do país, traballara nela, e por sorte tiveron o detalle de volver contar con el, e nada, maravilloso. O máis difícil e o máis divertido á vez é, bueno, pois iso, pasar o galego, os cachivaches, os cachifallos, os inventos do Wallace e do Gromit que, claro, nunca estiveran en galego. Entón, nada, traducir cousas para crianzas é o máis difícil de todo, mas tamén o máis gratificante porque é moito máis creativo, hai humor, xogos de palabras, entón iso, a dificultade lévase coa creatividade. Falábamos antes de pasar para a seguinte, falamos de Policán, que pensábamos Sí, que nos decepción, tres, pensábamos que Policán era un Completamente. produto galego, pero non é galego. Nos chegamos ao cine, vemos o cartel aí grande de Policán, non? E dicimos, pero isto brillante, non? Ademais o nome, isto será hostia, pero non era galego, tío, que eso lamentable confusión aí de. Eu creo que é a apropiación Non cultural. volverá a pasar. Sí, tal cual. Completamente. Completamente apropiación cultural. Tamén fixache Perdida, que é unha peli que eu dormina, non sei se Fer A min e Paco gustoume. teñen máis. A min gustoume esa peli, non é verdad que non a vi en galego. Pero a verdade é que, joder, esta peli no seu día foi potente. En que ano fixeche a traducción? Estreouse no 2024, se non me equivoco, deixa ver que foi no 2024, e a verdade é que foi un reparto, sobre todo o bo de traducir, supoño que non sei se no resto de mundos e de países pasará igual, mas como o mundo da dobraxe galega é como unha pequena familia, ao final vas coñecendo pois as seguintes que che pasan na cadea de produción da dobraxe. E creo que Ben Affleck fixera Antón Rubal, Rosamund Pike creo que fora Isabel Vallejo, o sea, temos unhas... Sí que iba a decir, chamoume Ben Affleck, que estaba moi preocupado porque iba a sonar en galego. No, iba a dicer que ao final, pola sorte de poder traducir en galego, sabes que vai ser un empregado na dobraxe cunha cualidade brutal e excepcional que, por exemplo, no español non pasa, porque, claro, de español hai 1 millón de estudios, e como hai 1 millón de estudios, hai 1 millón de formas de facelo, mellores ou piores. Mas, hoxe en día, creo que igual é un tema desto que se pode falar tamén de como se miraban antes as dobraxes, como se miran agora, a calidade da dobraxe hoxe en día de galego é excepcional, e joder, eu mirar a Perdida en inglés a mí gustárame moito, e é destas de que a segunda vez a dobraxe pode ser que me guste máis que o original, porque xa vos digo, Antón Rubal e Isabel Vallejo fan un traballo excepcional, e bueno, é un thriller destos que ten o xiro brutal final, que se non a vistes tes que ver. Sí, mira. Tamén che iba a decir que non debe ser o mismo traducir isto que, como falábamos antes, a inmediatez de algo que tampouco das visto, que só tes o texto. Sí, pasa tanto na traducción como na dobraxe ollo, que as actrices chegan e teñen que dobrar sin saber de que vai a película, que eso me parece, bueno, máis que terrible. E sí, neste caso, a verdade é que eu casi o meu, non diría a maioría absoluta, mas a maioría traballo para TVG e os ritmos da TVG son bastante apertados. Non sei se tan Bastante amplios. No, de amplio bastante nada. Entón, estamos acostumadas a traballar co fouciño detrás. Mas bon. Dis de apretado de tempo. Non, eu pensei, claro, traducen cousas... No, folgado no. Como digo que normalmente traducen cousas añejas, pois aí... Claro, mas o día é como todo, é para onte. O sea, tens que ter a traducción para onte. Entón, comezas traballando xa así. Claro, porque isto, Tamén bueno, fixeche... isto igual se sae un pouco do que traballas ti, pero imagino que na TVG terán un departamento que se encarga na adquisición de dereitos, non? Para a emisión. E a vos chégavos e tendes un prazo no que tendes que facer o pack enteiro, non? Claro, o problema é que nos é unha roda
na que hai moitas persoas implicadas e moito traballo. Por iso, compren os dereitos, chega o guión original, o PDF, o documento como for, pásanllo a traductora ten que traducir xa de xa, porque ten que pasar a xustarse en boca, a directora ten que ver o guión traducido, e a directora ten que convocar as actrices de dobraxe, as actrices de dobraxe ten que actuar, a produción de son ten que facer o seu traballo, a postprodución ten que facer o seu traballo, e todo iso para unha película. Entón, iso, dependendo das películas, claro, os tempos a tradución cómenos vivas, porque, evidentemente, dobrar con tantas persoas leva moitísimo tempo máis, por suposto. E algunha vez vos pasa como o mítico do restaurante co cliente pesadelo que lle devolve o chef a comida? Algunha vez vos volveu un guión de volta en plan de isto non se pode doblar? Iso é un melón excepcional. A TVG ten un departamento de corrección lingüística especializado en produción externa. É dicer, non corrixen da mesma forma. Claro, non corrixen da mesma forma os programas que fai a Galega que os programas que, neste caso... Sí, esos programas que fai a Galega meten xente falando castellano e non pasa nada. Por iso, sabes? Por iso a lingüística cero. Unha corrección lingüística na TVG, as nosas... que aquí podome meter nun lío, pero bueno, dame igual. Se cheguei hasta aquí. Cortámolo. E aí non volviste a traballar. E gracias a nós, nada, no paro. Eu entendo perfectamente que como cada cliente teñen unha guía de estilo e teñen unha forma de traballar e teñen unha forma de corrixir, quero dicer. Das que eu ou cualquier outra traductora pode estar a favor ou en contra, mas é o teu cliente e a súa guía de estilo tens que facelo. Mas o que non é de recibo é que haxa distintas, que para os programas que faz ti, Land Rover, e para os programas que fai unha persoa traducindo, joder, a min corrixíronme en plan barbaridades que están moi ben feitas e que te chegan a empeorar a traducción, que ese é o grande problema. Ligándote á guía de estilo, sempre ten que ser todo no dicionario da RAG en liña, co que te limita iso, que iso, claro, que isto é un melón que a veces é impresionante. Por riba, o dicionario da RAG en línea que nin siquiera é o dicionario de galego, digamos, máis completo que existe en línea. É mellor facer un castellano, con esos límites. No, o sea, non quero dicir iso, pero por exemplo, a ver, vou mencionar o elefante na habitación. Eu utilizo moitísimo máis no meu día a día traballando con textos en galego o Estraviz, o dicionario da Real Academia, porque todo o mundo quere Estraviz. É que é un dicionario moito máis completo feito por un señor, quer dicir. Eu creo que a medalla Castelao que aínda non a leve... Como que, espera, non tiña esta referencia, feito por un señor? Estraviz é un señor, Paco, é Estraviz é un señor? Pois si, é un señor, un tipo histórico. Un señor solo é capaz de facer un dicionario con maior capacidade e recompilación de léxico que o da Real Academia. Isaac Alonso Estraviz, que ten 91 anos, aí onde o tes, e fixo este dicionario sociño, non sei canto fai que non sei, o sea, non sei o ritmo de actualización que ten a día de hoxe, pero eu sempre o utilicei como un dicionario moi bon. Eu busquei... O sea, a base original sí que a fixo el, mas a actualización encárgase o portal galego da lingua, que é da GAL, e si, evidentemente, agora vais actualizando de forma técnica, mas originalmente foi este señor diciendo, vou fazer un dicionario correcto. E non o fixeron padriño de ninguna xeración de filoloxía galega? Non, porque é ilusista. Co Estraviz pasa unha movida que, cando tes o mítico debate de, eso o meu abuelo dicía o así, non, eso dixe de tal maneira, e vas ao dicionario da Real Academia e non está a palabra. Pero vas ao Estraviz, e pode ser unha palabra que se utilice en dúas parroquias de Cusperiñas de Baixo, e que cando cruzas a isoglosa desapareza, pero o Estraviz colleuna, fixouna e fixolle un significado. É unha cousa espectacular. Tuve que recurrir ao Estraviz para definirlle alguén boloco como o boloco de neve. Sí, e sobre todo porque isto xa é un tema filolóxico, lingüístico, de que o dicionario da RAG é un dicionario xeralista como o Estraviz. Por tanto,
un dicionario xeralista, o seu objetivo non é abranxer o 99% do léxico galego. Xa tens que empezar por iso. Entón, que non estea no dicionario da placa en liña non implica que non sexa galego. Non está a palabra bochecha, a ver, por favor, señores. Bochecha non está. Entón, claro, o problema é cando che limitan a un marco que ti sabes que ese marco é un marco de estandarización, de normalización ou como queramos chamalo. E cando te limitan a iso, por suposto, limitanche moitísimo a tua creatividade. Mas, bon, isto non é que se o faga a TVG, isto é todos os clientes teñen as súas guías de estilo e teñen as súas... Limita a creatividade, pero limita a comunicación. Porque ao final tens que pasar da maneira máis entendible posible un texto que se lle quitas a posibilidades de vocabulario, pues atascas e limitas. Bueno, teño por aquí escrito que tamén nos trouxeche Misery, ese clásico. Sí, eu a verdade é que falando con compañeiras traductoras de Cataluña e tal, cando eles dixen que traducir Misery, dixeronme, como vas a traducir Misery se tes 30 anos? Eu, sí, pero na Galiza vamos con outro ritmo. Sí, dirixía Charo Pena e Katie Bates fora Charo Pena tamén, bueno, outra do Monte Rashford da traducción galega, da traducción, perdón, da dobraxe galega. Nada, caeume a peli de Katie Bates, coa que levou Oscar, se non me equivoco. Eu son bastante fanático dela, por tanto xa me mirara a película un millón de veces. Creo que o Paul Sheldon facía o James Caan, se non me equivoco. Nada, un thriller, bueno, para gustos cores, claro, mas o thriller que me caeu a min por algún motivo. De feito, creo que foi non a primeira, mas no meu primeiro segundo ano de vida laboral, en plan, como che vai caer este clásico no teu segundo ano de vida laboral? Pois tiven esa sorte. E nada, unha peli pois bastante máis fácil de traducir que, por exemplo, igual ese Grom, ainda que non o pareza, pero, bueno, pero ao final tens que manter esa tensión, tens que manter ese ambiente de thriller en todo momento, de, bueno, esta señora vaime matar ou non. Facelo en galego pareceme excepcional. Pódese facer thriller en galego, como non. E nada, fixo a Charo Pena como Katie Bates, que, bueno, estou enamorado dela, entón, que mellor que ela. Eu creo que a día de hoxe pouca dúbida hai de que se poida facer thriller en galego, non? Eu creo que precisamente o xénero negro é o que máis se normalizou en galego, diría eu, polo menos esa é a miña impresión, non? Hai todo este tema do Galician noir, non? A ver, Misery, se lle quitas a xeolocalización americana, podría estar xeolocalizada aquí. Sí, pedimos crowdfunding para Paco, crowdfunding para facer Mondoñiceri, o mellor. Que sí, de feito, oiche, pero Pastoriceri. Los Ancares. Eu estou un pouco de acordo de todas formas con, bueno, de acordo, que quero decir, empatizo co que che dixeron as túas amigas catalás, porque cando nos falastes de que claro, porque ti es máis novo que nós, cando nos dixeches que doblaras Misery, eu dixen, pois farían unha nova de Misery para Prime Video ou algo así. No. Pero non, é Misery, a dos 90, a dos 90, correcto. A dobraxe en galego resúmese en falar con xente de fora cando dis, no, dobrei Misery. Bueno, pero fixaron unha nova de Misery. No. É que vamos con atrás. Dobrei Jurassic Park, pero cal? A última, a do a do que se escapan os dinosaurios, non? Bueno, do que se escapan os dinosaurios, eso son todas. Necesito máis datos. A de que se escapan os dinosaurios son todas, pero... Isto é como unha vez unha amiga miña que me chega e me pregunta, oye, Fernando, como se chama o negro este que xoga na NBA? Eu, joder. Joder, pois... Vexo por aquí que tamén, pese a ser tan novo como eres, tamén tiveche a oportunidade de traernos ao galego os Cabaleiros do Zodíaco. Sí, o que pasa que isto sí que xa fai máis sentido, non teño a tardis da traducción audiovisual galega, é que Doctor Who foi en galego a primeira dobraxe do Estado español, non sei se o sabedes, dato random que acabo de
se me acaba de vir a cabeza. Non sabía. Os Caberna, pois sí, antes que a dobraxe castellana fíxose na TVG. O cuarto do autor, se non me equivoco, o da bufanda, o cuarto, creo que sí. Sí, o que sale nos Simpsons. O do autor clásico, basicamente. Pois os Cabaleiros do Zodíaco, non a obra original dos 80 non ten dobraxe en galego, por desgraza. Creo que faltará algo máis, por suposto, pero creo que do panteón histórico do anime das que ha de faltar. E eu traducín... Rama tampouco está en galego. Está en catalán e non temos en galego. Oxalá termos a cultura visual da Cataluña. Pois, nada, en 2000, na década pasada, creo que 2014, se non me equivoco, sacaron unha precuela, cronolóxicamente, da serie original, que é O Lenzo Perdido, onde tratan a Guerra Santa que foi antes do que pasou na serie original. E é super curioso porque o non haber unha traducción en galego original, como por exemplo pode pasar con Dragon Ball, que se agora as bolas máxicas se Dragon Ball Super, oxalá, tocamos madeira, dobrase en galego, xa vería unhas técnicas en galego, quero dicer, pois a onda vital e todas estas questões xa existen en galego. Na questão dos Cabaleiros do Zodíaco, non. Entón, dame tu fuerza Pegaso e todas estas movidas tívenas que inventar, porque non existían. Danos aí unha, como traduciches aí? Estou super orgulloso, sempre que me preguntan disto, sempre falo. Dame tu fuerza Pegaso e dame a túa fauteza Pegaso. Que guapo. Tirando... Tremenda referencia oculta. O Manuel de estilo do Celta de Vigo, non? Un pouco, non? Ou seja, como vedes, teño aí unha bufanda do Celta, mas absolutamente para nada, que tamén, veladamente sí, mas terminolóxicamente a fauteza era a palabra perfeita, porque é esta bravura física, mas tamén emocional, mental. Entón, a fauteza era a palabra perfeita, e sí, evidentemente, metín a referencia velada. Algo bizarrísimo que me pasou hoxe. Sabedes estes míticos sorteos de Instagram que diste, isto non lle toca nin a Dios? O Celta fixo un sorteo da camisola co logo de The Voice, edición hiperlimitada a 10 camisetas, que lle tiñas que comentar nun post, rollo, cal é o teu personaxe favorito e seguir ao Celta de Vigo? Bueno, vou probar, porque total do Celta tocoume a camiseta especial de The Voice. Ostras, eu ese día entrei en Balaídos e mirei a un patriota e dixen, que hostia está pasando? Había un patriota en Balaídos e había unha lona na bancada de gol feita con inteligencia artificial, super mal, Amazon, te odio. Hubo un anuncio en Balaídos creo que era do capítulo final de The Voice. Sí, estaban abertos co capítulo final. E había un patriota en Balaídos, é certo. E pasan aí uns ultras do Celta e din, hostia, así que cando escribíamos patriotas á rúa era por isto. Eu botei de menos que esa serie non estuvera en galego, huberame molado moitísimo. Sí, ao final joder, todo este tipo de o que vivemos a xeración xabarín con todas estas series históricas clásicas tínse que estar facendo agora. Só se fixo cunha que nas críticas é a que pior, a que máis lavazadas levou, que a dos que falaremos despois, a dos Anéis de Poder, mas quitando desas non temos nada, non hai absolutamente nada. Teño aquí apuntado que fixeche o Axente Vinky. Que é iso? Pois o Axente Vinky é o meu traballo máis difícil, con moitísima diferenza. Originalmente son uns contos para crianzas en que unhas mascotas son axentes secretos. Estou non buscando que gordos están estes gatos. Por favor. Sí. Entón, as mascotas pensan que os seres humanos son estúpidos, que son como se foran as súas mascotas. Entón, cando non os ven, póñense os traxes, as naves espaciais e o que for, e combaten os extraterrestres. Quen son os extraterrestres? Os insectos. Os seus inimigos mortais son os insectos e fan este combate. Digo e sempre falo dela porque foron 70 capítulos que vos diredes, creo que para crianzas de 8-10 anos, mas o ritmo,
o humor, o sea, un adulto, o sea, os pais e as nais pasan o mellor coa serie porque hai referencias como a crianza non entende. Xogos de Eu vi palabras. isto. Eh, Son como uns hámsters. sí, parecen hámster, mas son gatos, pero sí que parecen hámster. Son como gatos moi Pero- gordos. Gordechos, son moi gordechos. E xa vos digo, a nivel de localización, xogos de palabras, estilo, rexistro, ritmo, é a cousa máis difícil que fixen na miña vida, a que máis rompín a cabeza na ducha para pensar ese xogo de palabra, e da que máis estou orgulloso. E iso, é unha serie para crianzas. E ti dirías que a dificultade é por ser unha comedia ou é por ser infantil? Polas dúas. Eu creo que, a ver, dependendo do contexto, dependendo da película, por suposto, eu creo que o humor é o máis difícil, sen dúbida, porque tens que xerar unha emoción, que ten que entender a persoa que está recibindo esa traducción, esa dobraxe, porque, por exemplo, o mal terror, o susto, pois un screamer, volume a 300% e levas un susto, que ese é o mal terror, por suposto. Mas o humor, a persoa ten que entendela, ten que conectar con esa referencia e nun segundo ten que facer a isca esta. Entón, para mí o humor é máis difícil e este humor era un humor super complexo para ser unha serie de crianzas. E a dificultade de traducir rexistro infantil é que, claro, van a ver crianzas. Entón, tens que limitarte e tens que facer textos moi simples, pero que a veces é moi difícil facer este texto simple para que entenda pois unha rapazada de 8, 10 anos. Entón, sumar esas dúas cousas para min foi o máis difícil que fixen, sen dúbida. Que curioso. Bueno, eu aí falaría de algo que xa nos explicou Paco unha vez, que é o tema da diferencia do rexistro, porque pódenos contar aí, Paco, cando foi ver a película de Patrulla Canina que ano pasou, que me lo disfrutou. Verdad, Paco? Recordos de Vietnam, Foucault. Foi unha das miñas experiencias cinematográficas sen dúbida máis intensas da miña vida. Mira que eu pensei que era capaz de aguantar o cine, joder, tampouco sou unha persoa que vexa cine moi maduro, sabes? Quero dicir, dixe, bueno, pois unha peli de animación. Pero no, era un nivel demasiado para nenos da idade que tiña daquela meu sobrinho, claro, que tiña, non sei, 4 anos. Uf. E eches En plan estilo TikTok vertical de hoxe en día. Sí, era igual que claro, porque temos un pouco o rollo de que por rapaces todo ten que ser como moi disperso, moi caótico e moi brillante con colorichos, desde a comida con gominolas ata o cine con Patrulla Canina. E era por rapaces e os non tan rapaces, que eu fun ver a París de Noia por primeira vez nas festas de Sar hai 2 meses. Aquelo é un espectáculo. Como? Como? Tío, que tes case 40 anos, como porque eu non sou orquesteiro. É a primeira vez que fun ver a París de Noia. E despois provei a queimada por primeira vez, pasaron un porro. A queimada vou dicir unha cousa. A queimada, isto para min é moi paguiris, eso. Eu provei non máis dunha vez, pero eso para min non é o mesmo que a París de Noia. Eso para min... Se falamos do licor café, era outra cousa, pero a queimada... Bueno, pero a París de Noia para min pareceu un espectáculo para persoas con déficit de atención, con trastorno de hiperactividade, era imposible. O sea, a mí parece o siguiente que probes o combo dominicano, que xa verás, eso sí que é droga pura. E a questón esta dos estímulos constantes pareceme algo super complicado e complexo de debater, porque non sei se vistes a nova de Super Mario Galaxy, que é o que comentaba eu, que parece que estás vendo un TikTok en vertical, que estás pasando vídeos así, que son estímulos, e que ao final este consumo de redes sociais está influindo no consumo de audiovisual e, joder, se o cine vai cara aí, estamos bastante fodidas. A última temporada de Doctor Who, que son todo planos parados, iso é para que quede ben en vertical. O sea, eso está estudadísimo e eso vai destrozar todo. Mas a última temporada de Doctor Who é fatal por moito sentido, mas porque está feita para que en vertical quede perfeito
Está pasando Despois metan moitísimo. reels a peña... Claro, o sea, con esta referencia, si vedes a temporada final de Doctor Who, flipades. Bueno, pois eu Que- creo que é o momento no que podemos facer un descansiño e continuarmos falando de que cousas de novidades temos e que cousas históricas vos recomendamos. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu aínda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Benvidos de volta, unha vez máis, aquí o voso podcast de confianza sobre cine que fala máis do que sabe. Hoxe seguimos aquí con Josiño falando de traducción e cinema e do que podedes topar nas vosas plataformas, porque ahora vamos a ir á actualidade e a cousa fresquiña que está nas vosas plataformas. Non está pirata en ningún lado, non hai ninguna páxina web con nome así rancio relacionado con mulleres voando en escobas nas que podades acceder a este material. E o programa este no que saía un burro, eso tampouco xa non funciona en Windows 11. Xa non funciona. Dixéronme. Este podcast nunca xamais apoiou a piratería de ningún tipo. Eso, facémola en contra da nosa vontade. Non a Depois votamos 7 Padre Nuestros e miramos que a CIA non entre na nosa casa cunha orden de detención por ir en contra dos dereitos de autor. Eso. Porque estamos destrozando familias. Fun eu o que chamou o FBI para que foran a polo gordo de Megaupload. É máis. Mira se estou en contra da piratería. Ben feito, porque como se chamaba o servicio que tiña que era para ver en streaming? Megavideo. Eu paguei por... Megavideo, que era unha puta merda que se che colgaba todo o tempo e a partir do minuto 60 ou así non se deixaba ver máis. O sea, eso sí que merecía unha operación. Pero porque non tiñas o premium. Pero oiche unha cousa. Eu cheguei a pagar premium. Reiniciabas o router e xa che funcionaba porque che cambiaba a IP. E nos pensando, como estou jodendo aquí o mega gordo, que non lle estou pagando aquí a licencia por tal, e logo cando cachou o FBI e tiña unha colección de avións e unha mansión aí que diste, joder, pois tanto non me debín de joder co do router. Que vos iba a decir? Somos aquí todos moi legales. Eu paguei por ver Mentiras e Gordas tamén. Paguei a señora Sinde pola súa película. Bueno, eu Fuga de Cerebros. Que ao cine Mentiras e Gordas? Que vais ver ao cine Mentiras e Gordas, Paco? Non sei. Era unha broma. Quen pagou por eso? A ver, é moi posible que daquela que éramos adolescentes e o mellor che tocou ir a ver algunha... Quero dicir, a ver, eu podo confesalo, xa pasaron moitos anos. Ao precio que estaba o cine cando... Eu fui ao cine a ver Non te fallaré. Quero dicir, mira, estamos... Todos fomos ao cine. Ao precio que estaba o cine, cando votaron Mentiras e Gordas, era máis barato ir a un hotel por horas para macear. E iso está comprobado. Porque o cine naquela época era moi barato, tío. O cine empezou a volver caro nos últimos, non sei, 15 anos. Eu de verdade que me acordo de pagar por ir ao cine casi o que pago agora mesmo por respirar, sabes? Bueno, total, gracias ás plataformas majísimas que tanto nos queren e que che poñen un paquete na porta cando necesitas un Warhammer de emergencia, temos a nosa disposición pelis moi grandes. Eu recomendo vos John Wick 4, porque as outras tres están en castellano. Entón, entereime, a min pasoume que me enterei que John Wick pasaba a estar en galego, a cuarta, e digo, pois vamos a vela, sin ver as anteriores. E foi moi gracioso, porque
claro, non tiña lore ningún encima o da mesa ou dos hotéis e tal. E eu Non vía viste John Wick a primeira? sin De verdade? ver ninguna. Sí. Metíme na Tío, o cuarta único a Wick pelo. que fai falta de John Wick é que mataron o seu can. Xa está. Entón, puxeme a ver a cuarta, O seu can claro, vin Excalibur. que encántame que empezan a tiros nel e colla a chaqueta e a pon diante e can os tiros. Eu creo É que se falta o me lore falta... todo. Ese momento foi o de creo que me falta información. Vou ver as tres anteriores. No, é que era de pana bella. Pasoume, eu con John Wick pasoume que vin a primeira e moitos anos despois, porque a primeira ainda xa ten tempo. Sí. Fun ver a terceira cun colega ao cine sin ter visto a segunda. Entón, Segunda pasábame non. algo parecido, que era como que é todo isto que está pasando e por que todo isto escalou tanto desde aquela venganza random que fixera contra uns mafiosos rusos da película original. Mafioso ruso que lle rompió o coche. Hai unha cousa. Baba Yaga. Mólame este concepto de hai unha decidir a cuarta. Vou doblar a cuarta. A boa. Vou doblar a boa. Sí. Eu quería comparárbola. De Paco, direi que, por exemplo, hai moitas sagas nas que eso se pode facer, nas de terror, tipo Halloween, Elm Street e tal, que máis dá que te vexas a quinta que oitava, sabes? Eu teño unha teoría con que dobraron John Wick 4 e comparo a con Mr. Bean. John Wick é unha peli de acción na que os diálogos que hai, polo menos na cuarta, están tan contados, Todas. están tan xustos que dis ti. De feito, non sei se é leyenda urbana que o actor, como se chama? Keanu Reeves. Keanu Reeves dixo, vou vos cobrar máis por cada palabra que diga, para que sea máis unha peli coreográfica chula. Entón, non sei se é leyenda urbana ou non, pero para min compararía con Mr. Bean na facilidade de traducilo, porque canto menos texto hai, menos traballo hai. Por lo tanto, traernos John Wick en galego debe de ser de todo o listado da filmografía, polo menos da filmografía deste home, é a máis fácil, porque traer Matrix en galego é moito máis difícil. Porque o tempo que están sentados dando a tabarra con la realidad, aparte do arquitecto, un virus. Aparte do arquitecto de Matrix Reloaded, eso está dobrado galego. Eso... Sí, eso está. Joder, tuvo que tolear o que lle tocou facer iso. Esa escena, eu tamén me acordo de verla no cine. É dicir, que é isto? Que é isto? 14 anos, tiña ganas de ver tiros e hostias. E esa escena de 10 minutos o tipo explicando o seu malévolo plan sentado nunha silla con Neo cabreándose, de verdad que me rompeu completamente o mood, sacoume da peli por completo. Sí. E de feito, naquel momento tería agradecido estar vendo a peli pirateada e poder ir un pouquinho para atrás, en plan, a ver, volvemo contar, porque non me estou enterando de nada. A min deso gustoume moito a parodia que fixeron en Cruz y Raya, que era, chamábano por teléfono, bueno, me dicen por teléfono que ya hemos hablado mucho, hay que darse de hostia, pum. Toca palos. Me llaman por teléfono, sí, me llaman por teléfono que ya sobran los palos, que hay que hablar un poco. Bueno, Cruz y Raya tiña boas parodias de películas, teño que dicir, porque o de Die Hard de 3 a mí me parece sublime. Wow. Piensa McLean, piensa, de feito, piensa McLean é unha frase que para min está xa sei que nas pelis normais di piensa, pero para min o piensa McLean, piensa é o canon do que di na película, sabes? Piensa McLean, piensa. Fai moita gracia o tipo falándose a sí mismo chamándose polo apelido. Sí. Non sei se sabedes que John Wick a primeira era unha película para ter principio e final e acabouse, mas como apetou tantísimo, fixeron a segunda que non ten absolutamente nada que ver, e claro, se pasas a primeira e a terceira se perdes os segundos labón, dices que carai está pasando. Entón, sí que unha saga de acción. E o que falas de, Paco, do tema da traducción, as pelis de acción son as mellores para traducir, porque normalmente hai moitas formas de cobrar, normalmente cóbrase por tempo, por minutaxe. Non? Hai por take, por tempo, hai 50.000 formas, mas a máis normal de hoxe en día é por minutaxe. Entón, as pelis de acción que non teñen moito texto, claro, estás cobrando case sen facer traballo. O problema son ao resto, as que falan moito que... Hostia, o que traduciu John Wick, as que traduciu a triloxía ao español de John Wick comprou unha casa.
John Wick Sabes 4 o traduciu mítico unha meme Margarita Díaz, compañera, e dirixiu unha Xulio Lorenzo. Entón, Margarita non sei de que forma cobra ela, mas se cobra por minutaxe, espectacular, John Wick 4. por favor, a mí gustaríame pedirlle ao montador deste episodio que está sentado hoxe aquí con nós, que se acorde de cando falemos de como se cobra tal e de que chollo cando che toca unha película de acción e tal, poñer un mítico meme de Scarface cando están falando por teléfono e ríndose e poñer abaixo Sí, que a canción de Push It to the Limit, non? os dobladores cando lles toca os traductores cando lles toca traducir unha película de acción. A verdade é que non o vou facer porque contado ten máis gracia. Porque... Eleva menos chollo. Contrasta moito coa seguinte que temos na lista, que é Os Anéis do Poder, no que falan moito tempo. E aparte, Os Anéis de Poder, traducida por Madalena Sánchez, que é compañeira da Agapetti, lexendada por Lucía Doval, que tamén é compañeira, o impresionante e o que cabe destacar, por desgraza para o noso país, é que a primeira, eu creo que é a primeira dos blockbusters das plataformas digitais que saiu non só dobrada en galego, sino que saiu a vez que a original, é dicir, saiu en inglés e en galego a vez. Por unha vez, ceder todos os nosos datos e acabar co mundo vendendo as cousas a Amazon serviu para algo. E iso, Amazon é unha empresa cancelável e cuestionável por 1 millón de motivos, mas no que a questón da tradución e da dobraxe, no noso caso en galego, supoño que en euskera e en catalán igual, trata os idiomas como si foran, os idiomas son o mesmo, iba a decir unha animalada, mas tratan os idiomas como si foran países organizados, como si foran personas, tal cual. O sea, tratan o galego como si fora o español, que eso... Somos idiomas e tenemos seres humanos. Que iso é poñelo en termos moi duros, pero moi certos. Realmente, creo que moitas veces, sobre todo cando a xente que queremos consumir produtos culturais en galego, tal, cando pedimos, parece que é un capricho. É como, non, tío, quero dicir, é igual que quero que un tío de Burgos ou un tío de Vigo, castelán falante, poida ler o libro en castelán ou ver a película en castelán se lle apetece, pois eu tamén quero que, só estou pedindo o mesmo, non estou pedindo nada máis. Ademais, aquí pasa unha cousa curiosa, non? De que para que queres a dobraxe en galego, non? Se xa hai unha española, entendes ben, claro, pero vale, xa hai unha latina, ponte isa, non? Ponte esa, que entendes ben, un pouco... Piesito. Bueno, con piesito ni esto, Esas sí que... o que quería dicir eu dos Anéis do Poder é que isto foi bastante sonado, non? Que se dobraba, que se traía dobrado galego. Eu recordo que daquela estaba eu colaborando nun proxecto así tamén de radio de podcast que se chamaba La Regadera, que era en castelán, e que como era época do COVID, pois facían watch parties destas de Twitch, e acórdome que a fixéramos en galego porque incluso entre xente castelán falante e tal, xente, digamos, como dixo antes aquí Josiño, fora do que é a militancia lingüística, enterouse e lle deu a curiosidade. Eu creo que se consumiu este produto en galego por xente fora da militancia lingüística. Sí, eu creo que a primeira temporada, a segunda xa non, por desgraza, creo que foi un dos momentos onde rompemos o que a minorización e todo o noso apartado sociocultural e rabuñamos o mainstream, que por suposto non chegamos ao mainstream porque iso é imposible, por desgraza actualmente, mas sí que o primeiro en que un produto dobrado en galego sacou a cabeza da auga. Creo que foi a primeira vez, coa primeira temporada. Coa segunda temporada eu case non me entero de que saíra, mas eu non creo lembrar, Amazon non pagara polos anuncios que estaba dobrado en galego, non foi simplemente militancia lingüística que de algún momento viralizouse porque a publicidade que fixera era para castellano. Non sei se lembrades de se fixera Os Anéis de Poder da primeira temporada en galego, porque non sei por qué, supoño que sería tamén por tema COVID, de que estábamos todas
zumbadas metidas na cova. E creo que sí, que foi a primeira vez que quase se chega ao mainstream, quase se chega a ser célebre e que, joder, E que como... para min é super salientable porque é o primeiro exemplo de fantasía en lingua galega. Primeiro, porque na galega non se traduciu nin Willow, nin se traduciu O Señor dos Anéis clásico, Duños and Dragons, non hai nada desa línea Bueno, de... habería que revisalo ben, Paco, non o sei. A ver, Non teño tan o claro. primeiro... Clásicas non, desde logo. Eu teño que dicer que vais estrear, non podo dicer cual é por NDA, vais estrear Fantasía traducida por min na TVG. Ás 3 da mañá unha cuarta-feira, máis bon. Uf, Pero podíamos falar dos horarios a TVG para esas movidas. Sale un falcón nesa película? Non. Merda. É unha Ese peli, falcón. que foi supoño que agora será de culto porque se pegou un ostión, vamos, criminal. E se a ven agora que as que a ven din que é de culto e que é super clásica. Mas non chegou a segunda parte. vamos, Ojalá sea o guerreiro número 13. Molaría moito. Oxalá. Obviamente, no vídeo da miña primeira comunión, pero algo me di que eso non se pasaría. estou pensando que non vos se van lograría. que vos van colar en galego a peli do carteiro de Kevin Costner. Que No, esa aina. esa aina, hostia. Pero non é fantasía, é posapocalíptico. Bueno, sí, de verdad. Será o mellor Non será Eragon. o corazón do dragón. Non é Aragorn. Vamos a estar O corazón do guerreiro, o corazón do guerreiro. Ahora que dixo o corazón do guerreiro, dúbida existencial que me acaba de entrar. Hai algunha película originalmente feita en castelán ou en español, latino, que se traducise ao galego? Digo que se traducise como dobraxe. Sí, moitísimas. E sobre todo que se fai hoxe en día, que é para facer a trampa da Xunta, para recibir os cartos de financiamento do apoio galego, a peli faise cunha produtora en galego, faise en castellano e despois dóbrase. O gran exemplo que temos Aí con está. isto para saber que pasa na galega é Contosar, que non se dobra a si mesmo a versión en galego. Todas as de Tosar, feitas en castellano, sí. Entón, tes a voz de Tosar en castellano, despois dobrado en galego por outro tipo. E unha referencia friki que me acaba de vir agora polos os Anéis de Poder é de tratar o galego como un idioma, en plan, o galego é un idioma. Para os Anéis de Poder, como sabedes, non vou facer a publicidade, mas hai traduzóns en galego e chamáronse o traductor a Moisés Barcia para ser un asesor, unha supervisión lingüística, porque claro, ti ponte a traducir o lore do Señor dos Anéis en galego, cando non están as películas, si están os libros, mas Amazon tamén contratou a Moisés Barcia e creo que a Luisa Laje tamén, para que foran supervisoras e correctoras tanto da traducción para dobraxe como da traducción para lexendado. Que iso é o que se fai en todos os blockbusters do mundo e este era a serie máis cara da historia, non sei se a sigue sendo, que está en galego. Acabo de acordar dunha cousa que non está en galego, creo que non está en galego, pero sí que é moi gracioso porque incluye a túa profesión e o audiovisual que é a peli da chegada, que comeza cunha clase na universidade, Verdade. moi dura. O Reino da Galicia. O Reino de Respetamos Galicia. moito esa película por esa, bueno, aparte porque esa película é un peliculón porque empeza con esa frase. Como traductor, a questón de cando dicen descubrimos o idioma, es completamente terrible, mas é un peliculón. Ben, en plataformas tamén temos unha peli que é un caso extraño de peli que, se a ves dobrado ao galego, botas unhas risas e é a mellor peli que podes ver, vela en castellano é unha puta mierda, que se pegou un ostión nos cines, que foi Borderlands. Evidentemente. Eu creo que destes exemplos de produción multimillonaria de, hostia, este xogo vende muitísimo, vamos a contratar unha persoa que non sabe nin o que é un xogo e vamos a facer unha película como pasa no 90% de adaptacións de videoxogos. Neste caso, a versión original e incluso a versión en castellano é terrible porque é unha película, vamos, non vamos aquí horrenda, porque non fai falla, mas
a traducción da compañeira Luisa Laje e a dirección de Xulio Lorenzo trouxeron o mellor claptrap da historia que o dobrou Alfonso Gil, se non me equivoco, e, joder, eu son un friki extremo da saga de Borderlands, e ver a claptrap falando en galego, eu non podía parar de chorar e de rir a vez. E estes casos en que, joder, que se fixo con tanto cariño que, a ver, supoño que tamén será porque, bueno, porque mirar isto en galego e tal, e non sei que, pero eu disfrutei en galego, e mireina en castellano e saíndo do cine enfadadísimo, como non? Mas en galego gustoume moito, e non sei se vos pasou desto de ver unha dobraxe e que vos gustara máis que a original. A min en galego foi unha experiencia esta peli. Eu collina, Pois vou sabía na que ver, era mala. Está me vendendo ben. Sabía que era mala, pero collín a dobra. Ben. É desto que te podes ver e dis, buah, pero isto gana moitísimo. O sea, isto é un produto cultural, o sea, convirte algo que é mierda en maravilla. Eu non sei se é equivalente porque non a vin noutro idioma, pero claro, falábamos antes dos Anéis de Poder, que levou moitísimas críticas e tal do fandom e así. Eu non sei se tivera visto en inglés subtitulada ou dobrada en castelán ou o que fora, o que me tería parecido a serie. Eu sei que a vin en galego e que disfrutei. Entón, creo que sí que pode haber unha influencia. A dobraxe brutal dos Anéis de Poder. As actrices fan un papel impresionante en galego. Iso non llo quita, a pesar de como che guste ou non a serie. De feito, eu teño, na miña memoria, teño unha escena do Señor dos Anéis, bueno, da serie esta, na que teñen a Galadriel e ao outro personaxe non cárcere, non? Están falando, están Zelda con Zelda, e a ti por que te levaron preso? Por perexa da taberna? E o tipo di, non, por sedición. Fíxome tanta gracia que digo, joder, é que hasta a unha cousa que non tería gracia en castellano, en galego mete ese tono e esa de... Joder, esa proximidade, porque ao final, supoño que é o mesmo que pasa con Borderlands, consigue que este tan cerca de ti e da túa idiosincrasia que che fai gracia. Sí, ao final, evidentemente, o factor emocional, o tema de ver unha obra destas características en galego, aí está, iso é completamente subxetivo. Mas, neste caso, a compañera Luisa Laje, que foi quen traduciu Borderlands, sí que fixo un papel de, joder, vamos a facer algo con isto porque non hai quen vexe esta película. Entón, nada, foi un traballo perfecto dunha película terrible. Pero non pensades que o que dicía aquí Paco de que fai máis gracia e collela con máis cariño porque a sintes máis achegada a ti, que estou 100% de acordo con iso, pero non pensades que é un pouco arma de doble fío, porque do mesmo xeito que nunha película como Borderlands xa mellora porque che mete ese punto de familiaridade que engancha co teu sentido de humor, noutras películas o mellor traeche a Galicia algo que non deberías relacionar con Galicia. A min teme pasado que a dobraxe galega que me custa un pouco máis vela moitas veces, o que me saca un pouco da película, e non creo que é unha cuestión de non terlle respecto ao idioma, eu creo que é unha cuestión de que ao final o galego é un idioma que relacionamos tanto con nós, con o noso barrio, con a nosa familia, ca aldea, co que sexa, que eu creo que ás veces che trae un pouco a túa realidade, che saca un pouco do mundo que che mete a peli. Isto é difícil facelo ben. Non quero dicir que porque sexa en galego xa ten que sonar a algo de aquí e non podes doblar Star Wars en galego ou algo así, pero é difícil porque corres ese risco, penso eu. Bueno, e de feito de Star Wars é o caso, bueno, falámoslo despois, pero o caso claro de, para min, dun erro a forma de no momento de escoller unha referencia de dobraxe. Sí, porque ao final aí pasamos o que a un tema que nos 80 e nos 90 era como a referencia no mundo da tradución, que era domesticar, é dicer, ti podes poñerte a traducir desde diferentes prismas de visón do que ti queres transmitir. O sea, nos 80 e nos 90, que é, bueno, onde vamos a falar agora das dobraxes clásicas da TVG, sí que había esa moda, tanto no castellano, de domesticar completamente a dobraxe. Entón, o que facías era iso, ter
referencias culturais galegas nunha obra de Estados Unidos ou nunha obra do que for, e que hoxe en día, bueno, naquela época facíase, e facíase con moito honor, porque non había nin carreira de traducción. O sea, as primeiras películas que se dobraron en galego non existía a carreira de traducción. Entón, eu teño moitísimo respeito a toda esa xente que empezou, Luis Iglesias Besteiro, Charo Pena, Miguel Pernas, que son os piares fundamentais, mas que esta xente, conforme se foi formando e conforme tamén a traducción avanzou, a nivel no Estado español tamén pasaba, xa se perdeu iso, no sentido de, domesticar unha escolla de traducción moi complexa e que só se ten que facer en certos casos. Ou, por exemplo, no español, o Príncipe de Belén falando de Julio Iglesias ou de Chiquito la Calzada, querida. Iso só se pode facer en casos moi concretos e moi complexos que antes era modo. Entón, por iso, sí que hai este pensamento cultural de, todas as doblaxes en galego din estas Bébeda, Suelen ou todas estas referencias clásicas que temos, mas que co paso dos anos xa non existen. O sea, cos paso dos anos profesionalizouse e estamos facendo un traballo de respetar a obra original, por suposto. Boa, teñovos que contar un tema de traducción que me pasou outro día, que vai ser unha historia como moi random, pero vai un pouco a conto de todas estas referencias culturais e de Bertín Osborne e compañía. O outro día estaba na casa dos meus pais, virando aí caixas vellas e tal, non atopei ninguna revista porno, porque xa sei que o chiste vai vir por aí. E o que sí que atopei foi a miña colección de... Non se atopaches porque esas non as perdiches, cabrón. Esas telas todas ben gardadas. O que sí que atopei foi a miña colección de pesadillas, que tiña moitísimos, acordemos daqueles libros, e puxeme así en plan nostálxico a abrir algún, ler e tal. E estive lendo un que ademais iba moito comigo porque era Llamada a los bichos raros, que é un dun rapaz que se dá conta que no seu cole pois hai unha especie de conspiración alienígena e tal. Bien, pois neste libro, escrito nos 90, hai unha escena de bullying, en aquela época debía ser unha cousa como moito máis, digamos, vista dunha forma moito máis lixeira que hoxe. E o rapaz protagonista é a vítima deste bullying e o que fan é, como vai cunha chica que lle gusta, pois os matóns poñense arredor e oblígano a cantar porque canta fatal. Entón, pensado en ridículo, oblígano a cantar. Que lle obligan a cantar? Polo menos na versión en español deste libro. Dinlle que cante a Macarena. E claro, eu pensei, a Macarena chegou tan lonxe fora das fronteiras de España. A Macarena sí. A Macarena podía sí. ser, claro, eu dixen, será posible que R.L. Stein decidira referenciar a Macarena no seu libro? E que fixen? Bueno, pois o único que podía facer... A Macarena chegou moi lexos. Por eso digo, que a Bill Clinton. Pois dixen, vou resolver o misterio. Entón puxenme en Google e busquei o nome original do libro e puxen PDF, non fagades isto na casa, chicos, e baixei un PDF do libro en inglés. Bien. Pois non era a Macarena. Foi unha liberdade do traductor, bueno, unha liberdade, foi sair como puido para coller unha referencia. O que lle facían cantar no libro original era Barras e Estrelas, o himno estadounidenses. O que tocaba Lisa de imaginar o traductor dicindo en plan, bueno, pois como Barras e Estrellas, no, hombre, que pois que cante a Macarena, que se me ocurre. O que tocaba Lisa Simpson na competición de... Sacaban as barriñas aí. Sí, sacaban as barriñas. É outro dos problemas de que España non teña un himno con letra. Como España non ten un himno con letra, non poden facer unha equivalencia con estas movidas en castelán. Como era molado que o libro... Canta Franco que tiene el culo blanco. No, Franco que tiene el culo blanco. Eso tendría sido traducción perfecta. Hostia, pero la Macarena, si fuera Macarena, estaría guay, porque si la Macarena era chunga, a versión americana da Macarena era aínda máis atroz, non? Con este I'm Hampton of Macarena era aínda peor, tío. O sea, se fixose super viral a canción. A versión japonesa. Madre mía. Bueno, recoñezo que neste libro tiven dúbidas de dicir, a ver, o da Macarena será así ou non será así, xa vin co final que non. Deixando a Macarena de lado, outra cosa que temos aquí apuntada é a maravillosa Alego película, que debe ser
a película que máis xoguetes e referencias culturais ten, e para mí é unha pérdida de localización porque ten unha canción boísima, que en castellano é Todo é fabuloso, que tamén a traduciron moi parecida, cando eu creo que temos unha liberdade de vocabulario tan amplia como para que haya palabras como todo é caralludo ou cousas que non sonen tan bruto, pero seguro que abre aí o Estraviz, a ver cantas cousas sinónimas de fabuloso. Esta película Espantoso, é da Paco. TVG. Non podes poñer caralludo nunha peli infantil. Aí é o Claro. problema. Hai rexistros. Debería que tirar Non vos do... deixan decir caralludo nunha película infantil da TVG? Home, claro que non, unha palabra malsonante, vende carallo. Bueno, xa, pero é deturpada, o sea, eu creo que oín algún caralludo... En español dirías cojonudo nunha serie infantil, non podes. Bueno, na peli das Tortugas Ninja... Aseguro Depende do adolescente, non infantil. si Paco fose doblador ou traductor, as películas infantis terían tacos. Non me cabe, vamos, aparte que che faría un spoiler. Recordar Na cousas primeira escena da como... película, os personaxes farían spoiler, en plan, ao final morres ti e ti. Ala, nenos, podedes deixar de ver esta película. Paco doblando, mira quen fala, o bebé cagándose en Dios xa na primeira escena. Por exemplo, hai o mítico... en Dios non, pero hai o mítico de Dragon Ball GT, o Son Goku facéndolle o Anton Rubal dicindo vello de merda, o Dr. Giro paralelo, mas cos filtros de hoxendía na TVG non podes absolutamente en ningún lado. E vos pimpins un vaso de leite a dormir e cousas así, sabes? Paco, estou imaginando, perdón por seguir co chiste absurdo, pero estou imaginando o Imperio Contraataca traducido por Francisco Cela, escena número 1 aparece Darth Vader encima de Hoth. Lord Vader, estamos enriba do planeta, que facemos? Pois espera, porque teño que ir ver se recupero o meu fillo, porque sí, é o meu fillo. E que alguén diga, pero se Darth Vader non di eso nesa escena, da igual, nesta versión de Paco. É por aforrar tempo. E sabedes esa que é princesa? Pois tamén é filla miña. Son irmãos. A seguinte película, xa spoileaches a seguinte peli. Son irmãos e vanse dar un bico. Vale, a ver, saliento esta película porque tamén ten a referencia a Batman en galego, que as temos todas, bueno, menos a última, a de o tío que fai de vampiro en Crepúsculo. Sí. Sí, que ladrillo, de peli. As de Nolan temos todas. A min de Batman moloume, teño que dicilo. Sí, pero digo que temos todo Batman en galego menos esa. Pero temos as de animación? No. Temos as de animación. O que non temos en galego é Batman do futuro. Iso é unha putada, porque Batman do futuro, eu acórdome... Eu recordo que estaba guai, pero era unha serie que me molaba. Batman do futuro. Eso sí, Batman do futuro, en que ano estaba ambientada? Bueno, en 2015. Dentro de pouco estamos en Batman do futuro. Sí, e pregúntome onde estaba ChatGPT no Batman do futuro, pero bueno. Non hai como 11 anos que adiantamos o futuro de Regreso ao Futuro, non? Unha cousa así. Eso que era... E hai 7 que adiantamos o de Blade Runner. O de Blade Runner, chaval. Pero logo está guai. Última... Bueno, iba a preguntar que tal está a Lego película en galego, porque, joder, o que dicíamos antes, non? Ten pinta de que se ten unha dobraxe un pouco cachonda pode mellorar moito. A min gustoume. Decepcionoume da canción porque me esperaba algo máis... Que tirasen do léxico Miro Pereira, non? De todo manda chover na Habana. Sabes? Ou algo así. Claro, sí, algo máis caralludo non, porque é de nenos, pero... Claro, mas... Competido. Unha crianza hoxendía non sabe... Ten que entender estas referencias. Entón, para nós, que xa temos unha idade, estas referencias para as crianzas non funcionan. Entón, tú tens que facer un texto que unha crianza de 10 anos entende. E non sabe quen é Miro Pereira, por suposto. No, claro. E fai, evidentemente, Luis Iglesias fai de Batman na Lego película. Ai, sí. É o Batman galego. De feito, tamén fai de Batman, iba a decir, na Lego película de Batman. Joder, pero Luis Iglesias hai un hombre en Galicia que lo dobla todo, macho.
Joder, é a voz do dicionario, non me jodas. Pincho, eu o día que entrei no dicionario da Real Academia a ver a parte fonética, non? E digo, bueno, vou comprobar se de verdade é el. Entón fui buscar Pincho e fixenlle dicir Pincho, que era o nome do seu secuaz, non? En Matalobos. E dixen, pois efectivamente Luis Iglesias porque... Vou aproveitar para facer publicidade da curtametraxe que nos dirixiu Fran de Lobeira este ano, que é O Refuxio, porque nun momento dado escribimoslle a Luis Iglesias en plan, oye tío, gravaríanos un audio para unha curta? E o tipo dixolle, sí, home, todo tranquilo, déxame acabar que teño moito traballo tal, e canto poda mandoche un audio. E mandounos un audio. En plan, que tío tan guai, sabes? O sea, creo que é a persona máis guai da Galiza, en xeral. A ver, Paco, recoñece, mandouvos un audio dicindo que por favor deixades de acosalo, mandaríamos os seus abogados. Eso que non bicha a mía curta. Oye, pero di onde se pode ver a curta o que... Está xa en YouTube no canal de Chanfaina Lab e o nome é O Refuxio, así que miraina. Temos hasta un cartel ben bonito que poñera a Fer en posedición. Teño aquí apuntado tamén outra peli de Netflix, a peli de Netflix en galego, debe ser, pouco máis hai eso e o monstro mariño, que é Frankenstein. Non sei se a vistedes vos. Eu non a vi en ningún idioma, a verdade. Eu vina subtitulada en galego, non fai un par de meses ou así. Perdón por quedar un pouco nubilado, Paco, pero que fui buscar O Refuxio e o primeiro que me aparece é este con gorro de Inca Huanca. De peruano. Pois esa, pois logo esa. É esa. Sí, pero cando digo, non, esa non é outra. Esa é a segunda parte, Ese é o vídeo das miñas vacacións, perdón, non era ese. Que vos iba a decir? Eu vina, pero é como a peli bella. O sea, quero dicir, eu estaba vendo e digo, pero isto xa se fixo. Houve unha oportunidade perdida por tema de direitos e porque vivimos nun país onde non hai vontade política para o galego e que saiu en Netflix a vez que o inglés o galego, mas de Benicio del Toro, non? Me estou columpiando aquí. Sí, creo que sí. Benicio del Toro fixera bueno, por contrato, para sacarla en Netflix tiña que sair tamén nos cines. E nos cines só saiu en español. Eu fui a Multicines Norte aquí en Vigo, isto non está pagado, Multicines Norte, por favor, págame. Fui unha vela con toda a ilusión do mundo de que un cine destos así pequenos, independentes que fan moitas cosas en galego, e cando vexo xa había versión en castellano, dixen, joder, e nada, que a versión en galego non se ninguén a comprou os direitos, entón foi unha pena porque sería levar Guillermo del Toro. Guillermo del Toro, dixen Benicio del Toro, non? Joder, vamos. Dixen Benicio, o irmán. Son parecidos, non? Son parecidos. Son primos. Son primos. É iso, que é unha oportunidade de levar o galego. Vou fazer o chiste do Simpson, é o primo mexicano de... Eso vira en Netflix subtitulado en galego non hai moito tempo. O que iba a decir eu desto é realmente tivemos algunha peli destas traducida en galego nos cines? O sea, algo que fora traducido posto no cinema, como tal. Únicamente o que comentaba antes José, bueno, que comentabades vos, de películas de producción galega grabados originalmente en castelán, sí que nos cines ten habido pases en galego. Eu recordo unha peli, ollo a peli a ver se vos acordades desta. A Crise Carnívora. Unha peli feita en animación flash, que estaba de moda a principios dos 2000. Saiu en cines. E había unha dobraxe galega, que estaban os de Corre Carmela que chove, o programa este de Radio Voz e tal. Pero bueno, a verdade é que non era moi boa. Eu lembro que a última peli que fun a ver en galego foi ao cine foi algunha de Shin-chan, porque as de Shin-chan sí que estaban todas en tempos cando Shin-chan estaba de moda no Xabarín, sí que apostaban por iso os cines. A questão de que, por exemplo, en Cataluña é algo, evidentemente, non ao mesmo nivel que o español, mas como ali sí hai vontade política. Bueno, houve máis da que hai agora non hai tanta. Mas ali o nivel audiovisual como é tan tocho, sí que hai películas que saen, sobre todo
animes e cousas no cine. Aquí en galego é o grande muro que aínda hai que derrubar de chegar co cine en galego. O tema é que seguro, a ver, a mellor non todas, pero un estreo bon en galego ten consumo. O problema é o de sempre. O problema é que non hai promoción. Entón, se non hai promoción de ningún lado, a xente non o sabe. E se a xente non o sabe, non vai ir. Por tanto, por iso o da lei do visual está moi ben de que estas pelis en galego, pero se non as ensinas e non faz que a xente... Sí, se non dices que existen, nadie vai entón, mirar. sen promoción, que as institucións que non ten que facer, sen promoción non hai nada. Por tanto, ten que haber as dúas cousas. Pois nada, falando disto, tócanos o salto a o que todos levamos esperando desde o principio do episodio, que é a grande historia da TVG con sí, este vai ser o momento no que a xente que nos escoite vai poñer en comentarios o programa empeza no minuto tal. Sí, pero que xa deixamos po final para non... sí. Houve un episodio no que creo que non sei se foi Blanco ou que nos comentou algo así como porque nos liáramos moito coa introducción, en plan, o episodio comeza no minuto 45. Eu penso que ese comentario nos caeu un par de veces. O que pasa que houve unha vez que era unha animalada, que era o que diste, o minuto 45 ou algo así. Bueno, podemos falar de algunhas dobraxes que veramos na galega que nos marcaron pois por uns motivos ou por outros. Eu querería falar do Sarxento de Ferro aquí, mítica peli de Clint Eastwood, na que Clint Eastwood é pois un sarxento que entra a meter, como se adoita dicir, a meter en cintura, non, a un pelotón aí un pouco descarriado, a convertelos en auténticos marines para facer cousas de marines, como por exemplo invadir Granada, non, que é o que ocorre o final da peli. Granada non a da Alhambra, Granada do Caribe, que esta peli, a dobraxe galega é un auténtico desparrame, tío, pero eu non creo que sexa unha mala, presumiblemente non sexa unha mala traducción, nunca vi en versión original, pero claro, é tan bestia o personaxe de Clint Eastwood que se tira dicindo animaladas todo o rato, e claro, descojonaste. E despois os soldados, cando están na instrucción, que van cantando cancións obscenas, destas, sabedes, estas típicas cancións con ritmo. No coche do meu vello co depósito cheo. No coche do meu vello e co depósito cheo. No coche do meu vello e co depósito cheo. Unha man na cona e polo cun dedo. Unha man na cona e polo cun dedo. Eso nunha infantil non che deixa TVG. E o curioso desto, non? Toda a peli así, a verdade é que eu non creo que sea unha peli que teña unha pretensión de ser moi seria, pero é unha auténtica comedia. Vela en galego, a verdade, é moi disfrutable. Pero en castellano, tantos cánticos como as animaladas do tipo van na mesma línea. Sí, por eso digo, non creo que sexa unha mala traducción, o que pasa que o ser en galego que falábamos antes, non? Que imaginas a alguén, eu que sei, a un amigo dos teus pais falando así ou algo polo estilo e fache máis gracia. Pero unha cousa que quería comentar desta peli é que non é unha experiencia, polo visto, privativa do galego, porque polo visto a dobraxe catalana desta peli tamén se descojonan. Eu recordo que descubrín isto porque durante o tempo do Procés, no tempo no que Cataluña era máis belixerante co tema da independencia, había certa xente... Marche de Cataluña deixaron o Procés. Xa non paga pena, marchou Paco. Marchou Paco. Xa non temos... Faltanos un para montar a barricada. Agora xa non ten sentido, non? Había xente que falaba de que nunha hipotética Cataluña independiente de ter un exército catalán. E acórdome dun tuit un tipo dicindo: calquera que vira o Sarxento de Ferro en catalán sabe que o do exército catalán é imposible. Eu dese ano fixérame moita gracia no Antroido. Creo que era unha foto do Antroido de Sitges, un tío que iba de militar, rollo Sarxento de Ferro, e no sitio onde iría a rista de munición eran botellas de Fairy. Hostia. Porque ese ano acusaran de botar Fairy nas escaleiras como a forma de defenderse ante o exército español. Sí.
pois é completamente, o sea, isto está estudadísimo na sociolingüística. O tema de traer a contextos nos que non é o normal referencias culturais ou como vedes isto, pois unha película onde hai un tipo que non para de decir animaladas e o que te debería facer é sentir, bueno, pois que che impón, que debería facerche sentir iso. Mas en culturas con linguas minorizadas, diglosia, minorización lingüística e todo este tipo de questões, nos entendemos, o noso cerebro entende que o galego sopra certos contextos. Entón, poñelos noutros contextos onde non estamos acostumados a velos, como que Clint Eastwood empeza a dicir animaladas, fai no rir, pero por iso, porque estamos fatal como sociedade e como cultura. Mas é 100% real, como lle pasa aos catalás ou como lle pasa a lería aos euskaldunas se está en euskera que non o sei. Iso está estudiadísimo e iso pasa así porque vivimos unha sociedade que non é plena, porque en castellano non ocorre iso, quizáis sí nos cánticos obscenos, por suposto, niso sí, mas con Clint Eastwood é unha persona así que se en castellano e diz, joder, que exaxento de fer. Creo que eso pasa máis ben con Clint Eastwood en Gran Torino, que en Gran Torino tú en castellano telo como un rexistro máis serio, e en galego é eso de a que andades, negros, che pega a risa. Eu creo que con Gran Torino non estou de acordo con isto porque eu me descojonei en español tamén con Gran Torino. Porque que tramais negros, no que tramais morenos. Que tramais morenos. Morenos. É que tamén me fixo moita gracia en español. Pero o que iba a dicir eu daqui é que se cadra tamén, precisamente por ser o galego un idioma tan pequeno, é a falta de referentes na vida real, non? Ao final, en español, unha persoa pode imaginar como falaría un sarxento do exército e non existe un exército galego falante no que poidamos basearnos. O exército guerrilleiro do povo galego. Habría que preguntarlles. É mellor... Chamade un xío aí, a ver que nos conta. Sí. O exército do couto misto. Cara, estaba pensando un pouco nisto cando dixeches de se estaba doblado en euskaldún e dixen, bueno, eles igual sí que teñen a referencia ali. Hostia, pues daba unha comedia guapísima, un proceso de formación da ETA na que o tipo está dicindo barbaridades. Sí, para que che dé asco, che di fodiche cunha española, pero en vasco. É que fixeran unha referencia... É de comer gazpacho. Que fixera unha referencia ao capítulo de MacGyver do campo de adestramento de ETA, non? Ai, sí, Dios, que buena é. Pero eso que dis é unha peli que é un pouco nese plan, que é a de Fede Tarras. Non sei se... Ai, sí, a min gustoume. A min esa peli gustoume. Ten un diálogo moi gracioso que é de como se chama este? O actor vello, que non é tan vello, Javier Cámara. Parece vello ahora. Non, joder, o que salía en Airbag, pero ahora é un vello. Sale... Carra Elejalde. Carra Elejalde ten un diálogo que está comendo cos vascos e di como que fai un ranking dos grupos terroristas nos que mellor se come. E di, bueno, cos árabes cómese ben, pero claro, hai un mes ao ano no que non se come, entón descompensado. Con tal... cos latinos, cómese a medias tal, onde mellor se come na ETA. Empeza a dicir, porque na ETA podes comer isto e isto. Pero queixábanse, dice, antes en ETA comíase de puta madre, mejor. E agora... Se comen kebabs e pizzas e mierdas. Antes falábamos tamén do tema do que comentabas da domesticación, que me gustou, porque isto é outra, que non hai como invitar a xente que sabe do que fala, non? Que é un pouco o que nos falta neste programa moitas veces o da domesticación. Eu aprendino agora neste programa escoitando a José, porque eu confundía un pouco o que era a domesticación ca adaptación. Antes, por exemplo, se ti me falas de que ademais de traducir hai que adaptar, eu pensaría directamente a as tías de Sabrina, Cosas de Brujas, falando de Jesús Gil, non? E cousas polo estilo.
E un exemplo desto, pois, témolo en Hot Shots, non? Hot Shots 2, dobrada... 2, dobrado galego, tamén é un momento no que, bueno, no que fala de que e agora vos deixamos cunha tonada de Ana Quiro, non? Eso explica mellor aquí Paco Cela que... Hai un momento no que invaden a casa de Saddam Hussein, creo que é, bueno, dun, digamos, árabe estándar, invaden, non? Nun momento dado dalle como un golpe na cabeza e salen uns paxariños ao redor e é como se estuvera na radio e agora imos cunha canción de Ana Quiro e sona un cacho, sabes? É como, a ver, pero ahora estou pensando que tampouco é tan mala adaptación porque non deixa de ser unha peli co tono absurdo co tono absurdo de aterriza como puedas e tal, que se salta esa cuarta parede o máximo posible. Non sei que ten todo sentido domesticar. O sea, hai exemplos como este, como os de Atrápame si puedes, que hai que domesticar porque hai que romper a cuarta parede e que facelo máis estrambótica posible. Despois hai casos, o sea, a questón da domesticación, da traducción, sería como adaptar o extremo, adaptar a leválo a que esta obra se está facendo na miña casa. Nestas obras absurdas, por suposto, é o ideal, de feito, mellora muitísimo con isto, mas obras históricas como, por exemplo, non sei, no Estado español, o Príncipe de Bel-Air, falando de Julio Iglesias e censurando toda a cultura afroamericana e todo o discurso político que ten de Fresh Prince, claro, aí é unha barbaridade facer iso. Depende do contexto. Claro, falábamos de... Bueno, o seguinte exemplo que temos aquí é Terminator 2 e a súa famosa Arrañala Raparigo, que ten moita historia porque non deixa de ser unha acumulación de errores, no sentido de que en español tamén era un Sayonara Baby e en inglés era... Botádeme un cable, por favor, que non me acordo. En inglés era hasta luego, dicía yo en español. Hasta la vista, baby. Hasta la vista. Hasta la vista, baby. Claro, por eso el rollo que era moi jodido producirlo en España. E supoño que a partir de aí se foi tamén ao galego. Home, claro. non sei se me parece unha boa decisión, pero desde logo non copiaron o que estaba feito que español. Tiraron pola tanxente aí de... Eso, como vemos isto, José? Boa praxe, mala praxe o de Terminator? A questón é que todo depende o problema de cuando vemos así algo que destaca no mal sentido, no bo sentido, sempre hai que ir a base de todo e hai que poñerse no ponto de vista da traductora, de o que falábamos antes, tempos, que ferramentas lle deron, porque a min eu cheguei a traducir unha película nun documento de Excel, eu cheguei a traducir unha película nun PDF escaneado onde non se lía absolutamente nada porque ese PDF tiña, o sea, o PDF no, o papel tiña 500 años o guión original e eu non miraba nada. Entón, hai que ver moitas cosas porque ao final, sí, igual seguramente as traductores temos fallos, o sea, non estou dicindo que non, mas moitos desos fallos xa non é só que non sexan culpa da traductora, sino que despois, no proceso de dobraxe, que non me estou rajando agora aquí das directores de dobraxe, por suposto, mas sí que hai moitas cosas que se cambian non porque estean mal, sino para que entren en boca mellor. Entón, me entrar en boca mellor, se non o consultas coa traductora, igual faz un lío monumental. O caso de Terminator 2 non o sei, porque non coñezo as persoas que traduciron, mas sí que moitos estes erros son erros que se van acumulando na cadea. Pois a directora de dobraxe mete esta palabra porque en boca entra perfectamente, porque abre a boca e metes unha palabra con que en galego tamén abre a boca, mas claro, se non o consultas coa traductora, igual estás metendo unha animalada, que non estou dicindo que este sexa o caso, mas non sempre é culpa da tradutora. Por eso digo, teño que defender o meu sector. Estou pensando unha cousa, perdade, porque igual é un pouco cambio de tema, pero estamos falando moito da traducción de diálogos e apenas falamos de traducción de títulos, sin embargo, que eso imagino que tamén é algo que facedes... Iso é unha pataca quente. Onde está a mi cámara outra vez? Porque isto é algo que ten que quedar claro. Home, sí, tiburón traduciuse como tiburón e non como a Kenya. Títulos non, o
os traducimos as traductoras. Boom, explosión, lume, fogo, todo isto. Iso é algo que me come por dentro porque é terrible. No que oxalá algún día cheguemos a iso a nivel cine, a nivel industria audiovisual, blockbusters, o que ten o cine español, nin nese caso as traductoras traducen os títulos. Os títulos da película tradúcenos, fannos as productoras. Por tanto, é un mecanismo de marketing, que ningún traductor pasa por aí. Por tanto, hai veces que vemos animaladas que non ten absolutamente nada que ver unha cosa con outra. Por qué? Porque o fai unha persoa de marketing. En galego tamén? E en galego, tanto Netflix como Prime escollen elas a tradución, o equipo que ten o departamento, non un departamento, xalá, a persoa responsável de galego, e na TVG eu podo propor un título. Non sei se entendedes o que digo. Eu podo propolo. Iso non quere dicer que o meu argumento sexa o que a TVG implique. Por tanto, o tema dos títulos é algo que sí que me cabrea moito porque, joder, ves animaladas ou ves títulos que non se traducen e están en inglés e dis, por que están en inglés? O sea, non ten sentido que estén en inglés. Wicked, a última que se me ocorre. E neste caso é porque as traductoras non temos absolutamente nada que ver con isto. Eu creo que aquí o galego ten o problema de que unha peli se dá a coñecer co título en castelán e se decide separarse moito del, corre o risco de que non se identifique. Por exemplo, este exemplo que puxeches de Wicked, se agora Embruxada, enmeigada ou algo así, cousa por estilo, igual a xente non relaciona que é a mesma peli, non? O Boda, iso é, por suposto, porque ao final tes un referente cultural moi forte que está aí, mas que para min non é un argumento que teña que pesar sobre unha tradución, mas aí polo menos a TVG sí que o fai ben, que a TVG, se o quere facer mal, non lle interesa, non lle importa que en castellano teña este título. Se o quere facer mal, te manda unha animalada. Ou tamén para ben. Neste caso a TVG é bastante autónoma nese sentido. Cousa que en Prime e en Netflix, a verdade é que case nunca se traducen os títulos, por desgracia. Quitando as dobraxes, as lexendas nunca se traducen os títulos. Cháme a atención porque a TVG parece seguir distintas políticas en distintos títulos, non? Porque estou pensando en dous exemplos que son completamente contrapostos. O infame con saias e a rachar con faldas e lo loco, que porque xa de entrada está mal traducido en español, que o título original é Some Like It Hot, a algúns lles gustan quentes, con faldas e lo loco en español, en galego con saias e a rachar. Pero despois, lo que el viento se llevou en galego é Foise co vento, que é moito máis cercano ao título original. Entón non parece que siga unha política clara, parece que... O problema de tamén é unha estrutura... Non ten nada clara nunca. Ese é o problema da TVG. Foise co vento tamén é unha estrutura máis cercana en canto a frase que dirías. Sí, sí, é un pouco rara lo que el viento se llevou, non sei. O problema, eu creo que o grande problema da TVG, desde o meu punto de vista e pola miña experiencia, é que a guía de estilo que debería ser un manual que ten a TVG, que as traductoras, as actrices de dobraxe, as directoras de dobraxe teñamos para consultar dúbidas, non existe. Entón, claro, partindo de aí, dependendo do criterio subxetivo da persoa que che corrixa, claro, a min eu cheguei ao caso, a ver, estou falando de cousas que non debía falar, mas estas horas podese falar. Ti non te preocupes. A esta altura do vídeo... José, ti tranquilo. A falta de repercusión é a maior liberdade de expresión que hai. É o que nos agarramos. Sabemos que Rueda e o infame equipo mira moitas cousas máis do que pensades. Rueda e Robert, o Dolan Robert, venos asiduamente e é o que máis nos comenta. Pois a min chegaronme a vir o que falábamos antes, ese guión traducido de volta, iso con mes, 2 meses de distancia, con criterios que se contradicían, en plan, nesta traducción disme
Imagina, non podo poñer xanela, teño que poñer ventá, que é un castellanismo que acepta o dicionario da RAG. Teño que poñer ventá. Pois eu, tragándome todo o meu orgullo reintegracionista, na seguinte película poño ventá e corríxemo, hai que poñer fiesta. E claro, non hai vai estilo. Pois a poñer xanela e pa diante. Non, xanela é o que quero poñer eu sempre, pero nunca me deixa. No, en Axente Vinqui deixaronme poñer xanela. Foi o meu máis grande suceso dentro da tradución. Poñer xanela en Axente Vinqui. Pero xanela non é unha palabra lusista, non? Xanela é unha... Sí, pero se soa en portugués... É a escolla máis converxente. Claro, se soa en portugués... Pasa con máis palabras, que a que máis se achegue ao portugués vai ser sempre a... Ainda que sea unha palabra oficial, estou pensando en tenreira, vitela e cousas así, a que máis se pareza ao portugués sempre vai ser a arriscada. Bueno, volvendo á listaxe de movidas, temos... Creo que puxeche ti, Fer, o de dous tolos e moitas curvas. Sí, puxena porque é a típica película que non ten ningún interese máis que a traducción ao galego. É unha película que sempre aparece en esteas nas recopilacións das mellores dobraxes galegas. É unha película de Sean William Scott, Stifler, o de American Pie, para entendernos. É unha película que adapta, non sei se unha peli ou unha serie antiga estadounidense que é The Dukes of Hazzard, que vai de míticos rednecks do sur de Estados Unidos que van facendo cafre co coche por aí adiante, non? Que levan pois a bandeira confederada na parte de arriba do coche, cousa así. Esa peli, que é unha comedia tamén a original, pero claro, é increíble a dobraxe, porque pasalle un pouco como o Sarxento de Ferro, que claro, como está todo o mundo dicindo animaladas todo o tempo, pois dache a risa. Pero sí que me gustaría destacar unha parte que é unha escolla de traducción curiosa, non? Hai unha frase que eu coñezo moito dos videoxogos, de cando alguén lanza unha granada ou un explosivo, que alguén di fire in the hole. Vexo que estamos evidentemente ante un xogador de Counter-Strike. E aquí hai un momento no que lle lanzan un cóctel molotov un coche de policía e din lúmeno furado. E me sorprendeu moito esa... Perder un lume na palleira... Hai unha parte que tamén me fai gracia, non sei o que din na original, pero é unha parte na que o tipo, xusto antes de lanzar o cóctel molotov, lle di, non estarás pensando en lanzalo. E o tipo, ómelo, non vou estar pensando en Lucacona. Me dirti, bueno, pois moi ben, non sei como sería original, pero sempre está ben. O xefe de policía todo cabreado, berrando pola radio, espero que esa autoestrada estea máis pechada co cu dunha carracha, non? Eu teño ganas de que me toque unha película desas para poder ser creativo neste sentido. Nunca tive unha oportunidade aínda. É que tuvo que pasar moi ben o que fixo esa adaptación, a verdade. Sí, por iso digo. Porque, ademais, viñeronse arriba, porque non só dobraron a peli, dobraron as tomas falsas, tamén, que saen nos créditos. Cos erros. É unha parte nova que están así e digo, tío, é que este tío non para de amosarme as pelotas. Entón, nada. Teño aquí apuntado que isto é máis traballo de Paco. Paco, danos con Star Wars. Bueno, eu Star Wars teño que dicir, ante todo, que a min gustame a dobraxe galega. Ademais, estou moi contento de que exista esa dobraxe en galego. Eu creo que vin Wars en inglés, en castelán, en galego, dicir, vira máis ou menos en todos os idiomas que controlo. Faltame o portugués, de feito. Pero sempre hai unha cousa que me saca un pouco da situación e que a máis sempre a repito cando falamos de dobraxes en galego, que é o famoso, creo que xa citaches ti antes, Paco, Luke non poña no carro diante dos bois, que lle di Yoda a Luke no Imperio Contraataca. E para mí o problema con esa escolla é contextual. É dicir,
Na galaxia de Star Wars hai todo tipo de gando. De feito, hai varias películas nas que vemos animais, pero nunca vimos un boi. Ao mellor, de algún momento vimos un carro, pero nunca vimos un boi, vimos os banzas que se lle parecen bastante e demais. Entón, se eu fose traductor desa película, Brahman de... ao mellor tería posto Luke non poña os banzas diante do carro ou algo así, pero, quero dicir, tería Pero buscado unha cando se similitude grabou, que tivera sentido dentro da película. sí, pero cando se fixo, xa se lle puxera o nome ao bicho. Sí, sí. No, O tema é que pa min cae nese pecado que teñen moitas traducións galegas ou moita cosmovisión cultural galega que o ruralizante que é, pero o ruralizante sen vir a conto, como este caso. E con todo o respeto para o mundo rural, sin utilizar ruralizante como insulto, sino como caracterización. Sí, Parece sí, que un coche como que usabas metido. como insulto, iba aí a pegábache, pero lévame 3 horas e media. Ibas pegar co caxato. Sí, eu entendo, o sea, e comparto a túa crítica neste contexto, mas estou vendo aquí en adobraxe.com, Xio Couto, págame. Hai .com, non, en .gal. Vaya, .com, vaya. estou dicindo .gal todo o tempo. Hai unha redirección. Non, mas se entras en .gal o dominio levache aquí, bueno, ten as dúas pagadas, os dous dominios, a tope. A estrela estou vendo que a da Adobraxe do 92, era esa época onde, bueno, de feito no 92 creo que xa existía carreira de tradución, bueno, non me quero coller os dedos, mas iso, era esta época de domesticar, era de moda, había que super adaptalo ao extremo no noso lado, que non o estou justificando, mas esa tradución fixose nunha época que se fai hoxe en día, por como está a formación e como se fai hoxe en día, non se faría así. Que non é unha justificación, mas hai que verla con cos lentes de as primeiras traducións e que, joder, traducían, hoxe eu traducir con dicionarios físicos e con enciclopedias e con tal en físico, eu mato, me pego un tiro, sen ordenadores e sen todas estas movidas. Entón, claro, entendo a tua crítica e comparto, mas hai que terlle cariño e respeito a eso porque era xente que empezou sen nada, literalmente. E iso, hoxe en día non se faría. Hoxe en día, esa adaptación que fixes ti pareceme brutal, faríase algo así, pero evidentemente non poñendo un boi en un planeta onde non hai bois. Eu creo que unha vez máis aquí tamén o tema de hiperruralización é o que mencionaba eu antes das referencias. Ao final, onde hai onde podes ver exemplos de conversa en galego de xeito máis natural? Pois no rural con diferencia abismal sobre o urbano, non? Entón, claro, ao final vas tirar moitas máis expresións que proveñan do rural que non do entorno urbano, claro. E na traducción de Star Wars hai outras cousas que xa non é tanto modelo de lingua, pero que tamén son escollas que me chaman a atención. Por exemplo, acórdome que a Vader, a Lord Vader, lle chaman constantemente nobre, que entendo Lord, nobre, podo entender perfectamente esa escolla, pero, por exemplo, alteran a pronunciación. Chamanlle Vader, creo recordar, que lle chaman nobre Vader, polo menos, nalgún dos episodios, non me acordo se en toda a triloxía. E é algo como que me pasaba con algún nome máis, pero se cadra o de Vader era o que máis me chocaba. Ainda día de hoxe non entendo por que fixeron esa escolla fonética, digamos que non é como unha escolla, con perdón polo que vou dicir, porque non son filólogo nin nada que se lle pareza, como latinizante, non? De coller un nome pois do ámbito dunha creación anglosaxona, digamos, e dicir, pois isto se escribe así, pronuncias así, como se fose castelán ou como se fose algunha lingua iso máis ben latina que inglés, vamos. Pois é super curioso porque o tema das pronuncias é un tema bastante interesante de falar, porque a tradución non no ámbito anglosaxón, mas a tradución histórica do xabarín dos animes foi referente en moitísimas cousas, mas sobre todo en adaptar nomes propios do xaponés, porque se colledes a dobraxe original concretamente de Z, xa de Dragon Ball Z, na castellana como utilizaron de referencia a tradución francesa, os nomes son pronunciados ao francés. En plan, vos se vedes a saga de Namek, desfaisevos o cerebro, porque
non sei, o Guinju e Guinois, o Geis e Gis, en plan, en castellano falan en francés, parece que están falando en francés. E en a tradución en galego, que se fixo antes, respeitaron a pronuncia xaponesa. De aí que teñamos Picoro, Toranx, todos estes nomes que son a pronuncia original xaponesa. Entón, neste caso, chócame moito co que di Paco, porque, claro, na galega sempre se respeitou iso de manter a pronuncia original, mesmo no xaponés, que Dragon Ball é un exemplo perfecto, porque en ningún lado se di Toranx. Só nós dicimos Toranx porque en xaponés dice Toranx. Eu creo que o que pasou aí, Fuco... Pensei que o de Picoletos viña por Piccolo, pero resulta que non, que ven de outra cousa. Aí sí, eu pensaba que iba por Piccolo tamén. É lo porque ven. Picoro é porque en galego pronunciase con R, porque en xaponés o L non existe, é con R. Sí, pero creo que aquí Paco refírese ao tema da Guardia Civil. Eu creo que se está referindo. Eu creo que... Os Guardia Civiles, que eu pensei que chamaban Picoletos por Piccolo, como tamén é verde, pero non, resulta que o nome é anterior. Aquí di o chat de IA... Como ese por Dragon Ball. Eu pensaba que era por Dragon Ball tamén, cuidado, porque non sabía que isto era algo bello. Parece que ven do italiano, que la hipótesis máis extendida sugiere que deriva de italiano piccolo, pequeño, o picoleto, un término despectivo usado en Italia para referirse a los carabineros. Eso. Ah, pois mira. Pero eu a referencia de Piccolo brutal, non a coñecía, Eu decido creer que ven de Piccolo. Que facía máis gracia, tío. Eu prefería non saber isto. 100%. Tiño aquí apuntado unha cousa, porque eu hasta fai pouco fun partícipe dunha lenda urbana e reproductor dunha lenda urbana derivado desto de que a TVG dobraba con animaladas. Hai unha lenda urbana que di que en Training Day, en día de adestramento, pasan dúas cousas. Cando rapean en galego, que eso non pasa, e cando atopan a rapaza e intentan violar, din cuidado coa moza, que che do peleteiro. Pero non, eso alguén o inventou e coallou a nivel social e a xente o dicía como unha broma real, pero non, eso non pasa. A culpa de todos estos fake animaladas da tradución da dobraxe é a conta de pelis en galego de Facebook. O sea, a maioría que está paisano ou paisana, non sei quen é, joder, era todo mentira. En plan, tú mirabas as películas e non dicían absolutamente nada diso, mas o tipo facíase medio viral en Facebook na época e pasaron moitas así, como distí, de que en realidade non foron así. Outras tanto así, claro, por suposto. A mí xa me parecía flipada da bondo, pero aínda así puxeme Training Day para comprobalo, que tiña aí curiosidade. E, bueno, para rematar, temos aquí apuntado que, bueno, que xa non é só Asterix e Obelix, pero tiña apuntado Asterix e Obelix, pero tamén temos Tintín, Tontón, en versión original, temos Asterix, temos Tintín, e tuvemos como esas películas clásicas en galego que para nós foi todo un... non sei, bueno, estou falando en plural, pero a mellor aquí Paco e Fer me din que va, eso non tal, pero a min o ver as probas de Asterix e Obelix en galego resultoume unha base da miña infancia, ou igual que ver Tintín e os tiburóns e cousas como esa que son cultura universal, pero que a vivimos dobrada e foi toda unha... Sí, de feito, dame moita rabia que estas pelis están no catálogo de Prime, eu creo, as pelis de Asterix, e non están en galego, tío. Jódeme. Teño un colega que ten uns DVDs de varias recopilación de varias películas e viña a pista en galego no DVD, tío. Eso pareceme a hostia, non me acordo cando mercou. Aí saesnos un pouco do tema, pero sí que é interesante como moitas veces estas cousas, estas películas tal das que hai dobraxe en galego, sin embargo, despois na comercialización esa dobraxe nunca chega. Non sei por qué, vamos. Sí, de feito, sí, eu comentaba precisamente porque me pareceu extraordinario, non? Que estuvera a pista de galego no DVD. Agora, non me sei o nome, non me sei o nome. Non sei se Selecta, supoño que será Selecta. Selecta Visión, sí. Vai
creo que é Selecta, buscade en Google, por favor. Creo que van a volver a comercializar Dragon Ball GT e non sai o galego. Entón a xente sai o catalán e a xente está bastante quente en Twitter, bueno, a xente, as 4 frikis que levamos o tema do audiovisual en galego, de que, claro, un tema de licenzas, de direitos, e hoxe en día non vale para Selecta pagar a licenza do Dragon Ball GT, non vale, bueno, nin pipas. O que pasa é que, claro, non hai unha vontade por que se quere facer. E polo tema da Asterix Obelix, quero recordar que Lucía Vázquez, unha compañeira da Agapeti, traduciu para Netflix para dobraxe o Combate dos Xefes. A última peli de Asterix está dobrada en galego en Netflix, que o CXI un pouco extraño. Vale, unha das novas, dis. Eu non a cheguei a ver, mas está dobrada en galego esta película. Isto engancha... Bueno, eu creo que podemos... Sí, no, iba simplemente tamén a finalizar isto. Isto engancha un pouco como estas pelis que son máis coñeiras e máis tal, agradeces que chas dobren dunha forma que chas traia máis preto de ti e faiche gañar un pouco a esa comedia ou a esa... Sobre todo os debuxos animados, non? E destes dous personaxes, como son Asterix e Obelix, que ademais son de bonhomía e tal, parece que lles pega moito e os souberon os dobrar moi ben. E souberon adaptar moi ben esas películas. Bueno, eu ia decir que foi un placer terte na Caixa Negra da Nostromo. Creo que é un dos capítulos máis interesantes que gravamos, non por desmerecer o resto, senón por traer un experto que xunto con o mago debes de ser a persona máis que pasou por un saúdo Eloi. Sí, na seguinte vamos traer un xeón, na verdade. Ainda estamos intentando averiguar como nos fixo o xogo aquel das cartas. Sí, Algún día descubriremos outro curso. É mago. Non ten explicación. Espectacular. Nada, chamos con isto, vémonos no seguinte programa, a Caixa Negra da Nostromo, o vosso podcast de confianza sobre cine, no que a veces falamos de outras cousas, se nos vai a pinza e a Audiencia Nacional está pendente de nós, por se acaso. A cambiar as pilas o teléfono. Ás veces falamos de cine tamén, Chao, chao.